Reanudamos a sesión coa moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre a eficacia do sistema de protección ás vítimas de violencia de xénero. Presentáronse emendas do Grupo Parlamentario Socialista e do Grupo Parlamentario Popular. Para formular a moción ten a palabra a señora Presas. Boa tarde. 6.231. 6.231 son os casos activos no noso país en Biogen, en Galiza, segundo o dato máis recente que avanzaba o Ministerio o pasado domingo. Isto, para que nos fagamos unha idea, equivale a toda a poboación xunta do Concello de Outes, do Concello de Carral ou da suma dos concellos de Ribadavia e Melón. Se sumamos os casos activos e inactivos, porque hai que recordar que un caso inactivo en Biogen non quere dicir que sexa un caso que non está aínda arrastrando as consecuencias da violencia machista, falaríamos de máis de 41.000 casos, máis de 41.000 mulleres ou nenos e nenas atravesados pola violencia machista, o que equivalería á poboación xunta de dous concellos tan poboados como Brión e Ames. Por iso, como sempre dicimos desde o BNG, non son números, son vidas atravesadas pola violencia machista. Unha violencia machista que está detrás tamén de asasinatos xa no que vai de 2025 no noso país. De Josefa, veciña do Bolo, asasinada polo seu marido. De Maritza, veciña da Coruña, asasinada pola súa parella. De Marisol, veciña de Moraña, atopada calcinada en compañía da súa exparella condenada por maltrato e que tiña que estar no cárcere. Ou de Teresa de Jesús, traballadora do SAF do Porriño, asasinada por un usuario o que pedira non atender por unha situación de acoso. Para todas elas, para as súas familias e amizades, a nosa solidariedade e compromiso con seguir traballando por un mundo no que sexamos todas libres e iguais. A dimensión, a profundidade e as consecuencias da violencia machista non se resolven con conformismo, nin escorando tampouco cara ao discurso negacionista e banalizador da dereita máis extrema, que pretende diluir a violencia patriarcal no discurso xeral da violencia e relaxar medidas de forma activa ou de forma pasiva. Esa é a preocupante liña de retroceso a que está adherindo de forma cada vez menos disimulada a Xunta de Galiza. Unha xunta que non se atreve a eliminar algunhas das medidas vixentes, pero que se conforma con non desenvolver aspectos cruciais da legislación galega que levan sen tocarse, sen desenvolverse desde hai 18 anos. Unha xunta que sobrecarga os concellos e que evade responsabilidades, unha xunta que non fortalece os servizos específicos para loitar contra a violencia sexual porque prefire facer negocio con empresas amigas ou oposición aos demais grupos políticos. Unha xunta que, sabendo da importancia da sensibilización, escolle non facela, unha xunta que elimina a materia de igualdade no ensino e que, pola contra, impón nas aulas que acaban de comezar o control ideolóxico para tapar tamén o feminismo nas aulas. Unha xunta, e imos recordalo todas as veces que faga falta, que cando hai que escoller entre poñerse de lado das mulleres que denuncian ou de lado dos acusados cando son das súas filas ou dos seus gobernos, escolle poñerse de lado deles e vitimizar e cuestionar as mulleres. Unha xunta que amparou máis de 4 meses un acusado de agresión sexual nas súas filas e que aínda hoxe non investigou nin aclarou a quen corresponde a grave filtración dos datos da vítima. Con esta moción insistimos nunha idea básica. Hai que facer máis e hai que facelo mellor.
Hai que recordar unha vez máis, e niso estaríamos todas de acordo, que Galiza, o noso país, ten aínda un gran sistema de loita contra a violencia machista. Iso é un logro colectivo. É un logro colectivo grazas a unha solidaridade da nosa sociedade que sempre se pronuncia a favor da igualdade, grazas ao movemento feminista e grazas a unha legislación pioneira. Pero o que temos hai que conservalo, hai que actualizalo, hai que engraxar a maquinaria, actualizala e poñela a punto sen caer no conformismo. Esa necesidade non só asinalan as e os profesionais que traballan na cadea de loita contra a violencia machista, non asinala só o feminismo galego e non asinala só o Bloque Nacionalista Galego. Desde que se rexistrou esta moción pasaron cousas entre elas que se coñecera un informe demoledor, absolutamente demoledor, do Consello de Contas que fiscalizaba a loita contra a violencia machista do goberno galego. É un informe que é claro e que dá razón a moitos dos argumentos que levamos anos esgrimindo nesta tribuna. Podemos preguntarnos, por exemplo, que nos di sobre os datos. Pois di que faltan datos, que faltan transparencia para poder controlar e auditar a eficacia das políticas públicas. Podemos ver que nos di do persoal, pois de forma clara e contundente o Consello de Contas di que o Partido Popular recortou persoal ao servizo da loita contra a violencia machista, que o recortou. E que nos di da política de sensibilización? Pois malia que a literatura científica avala a súa idoneidade, o Partido Popular só destina o 3% das actuacións á sensibilización. Ou dinos tamén que sobra privatización, que a rede de acollemento, por exemplo, que é o que avalía, está privatizada ou endosada aos concellos, malia non ter competencias directas. Só o centro de emerxencias é público. E iso é así porque o que levamos moito tempo denunciando é a realidade. Porque a dereita xa sabemos que está acostumada a manipular, como vimos hoxe pola mañá coa temática dos incendios e a intentar confundir as definicións de público e de privado. Mais a realidade é que se a rede de acollemento está prácticamente privatizada, hai pouco privatizaron absolutamente os centros de crise 24 horas. Por iso, nesta moción que presentamos hoxe, insistimos en que hai que facer máis e mellor. Hai que atender as demandas dos colectivos feministas, as demandas dos colectivos de profesionais que atenden as vítimas de violencia machista e por iso facemos unha batería de propostas encamiñadas a revisar aquilo que non funciona, avanzar en transparencia para poder facelo, empregar o autogoberno para mellorar a atención ás vítimas de violencia sexual e comprometerse cos dereitos das vítimas en xeral. En primeiro lugar, reclamamos que se avalíe o repunte de violencia machista rexistrado nos primeiros meses do ano en Galiza, singularmente aqueles que teñen que ver con intentos de feminicidio ou feminicidios consumados nos que fallaron as medidas. Pedimos unha avaliación en colaboración coas demais administracións de Biogen e facer propostas de melloras e garantir a valoración psicosocial e tamén insistimos noutras cuestións que son necesarias. Poñemos nunha das nosas propostas, por exemplo, de novo a exixencia do BNG, exixencia do asociacionismo, exixencia tamén dos medios de comunicación que se fagan públicos os datos dos centros de crise 24 horas. 9 meses despois da súa posta en marcha, queremos saber os datos concretos de atención para poder avaliar o funcionamento deste recurso. En terceiro lugar, insistimos en que o autogoberno está para usalo e está para facer mellor a vida da xente. Por iso, insistimos unha vez máis con independencia do tempo que poida demorar o Estado en activar os recursos da lei do sí e sí, exiximos que a Xunta faga exercicio deste autogoberno e impulse unha axuda para as vítimas de violencia sexual, tal e como pode facer xa para comezos de 2026. E por último, insistimos tamén en que hai que comprometer por parte do Goberno e enviar unha mensaxe ás mulleres de que se vai investigar de oficio calquera filtración de calquera vítima de violencia machista do que a Xunta teña coñecemento. Insistimos unha vez máis, as leis hai que desenvolvelas, as medidas hai que revisalas e a marxe da mellora é enorme. Querémonos vivas e libres e o machismo non se combate con conformismo. Nada máis e moitas grazas. Gracias.
Grupo Parlamentario Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Boa tarde. Dende o Grupo Socialista manifestamos en primeiro lugar o noso voto a favor desta moción e tamén esperamos que sea aceptada a nosa emenda por ser unha proposta constructiva e sobre todo tendo en conta os últimos informes do Consello de Contas aos que despois me referirei. A situación que viveu Galicia no primeiro semestre do ano no que se refiere á violencia machista foi terrible. Aínda que por sorte non se mantivo durante os meses de verán esta tendencia, lamentablemente todos sabemos que isto pode cambiar dun día a outro porque os datos que mostran a violencia machista no noso país pois así o reflicten. Quería facer unha breve referencia a ese informe de aplicación da Lei 11/2007, da Lei contra a Violencia para a Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Galicia. Esa lei, ese informe que é unha obriga anual que ten que facer o Goberno, creo que é importante resaltar varios aspectos. En primeiro lugar, sería a importancia da prevención, información e sensibilización. E isto se ve no incremento ás consultas do 016, que demostran un recurso cada vez máis coñecido de maior utilidade, o que é unha boa noticia. Despois, en relación ao incremento da violencia de xénero, o incremento das denuncias, creemos que evidencia tamén que hai que seguir apostando pola prevención, pero tamén mostra unha maior confianza das mulleres no sistema. E despois, falar tamén de outro aspecto como é o 65% das ordes de protección acordadas, que amosa que en Galicia, como se refería antes a voceira do BNG, existen moitas mulleres galegas que se atopan en perigo. En relación ao peticionado nesta moción, eu quería referirme tamén á ampliación deses ítems do sistema Biogen. E non sei se foi por descoñecemento ou por seguir pedindo máis, pero é a miña responsabilidade informar sobre isto. A principios deste ano aprobouse un novo sistema Biogen que pretende mellorar a valoración do risco e incrementar a protección. É unha nova ferramenta froita do compromiso firme do Goberno coas políticas de igualdade, derivado da defensa do Partido Socialista, que entende que a loita contra a violencia machista é unha responsabilidade colectiva, é unha cuestión de xustiza social e un dos pilares fundamentais da nosa democracia. Non se trata só de combater a extrema desigualdade, senón tamén de facer políticas e tomar medidas que garantan que cada muller poda vivir libre, sen medo e con todos os seus dereitos recoñecidos e protegidos. E por iso aprobamos estas dúas ferramentas. Ese novo sistema Biogen 2, que non foi unha simple actuación tecnolóxica, senón que foi unha transformación de fondo. Gustaríame pararme máis polo miúdo, pero así é a grosso modo falar de que é unha ferramenta máis eficaz e que responde con unha maior precisión a situacións de risco, incorporando novos modelos de análise, algoritmos mellorados e unha interoperatividade real entre a Administración e forzas de seguridade. Ao mesmo tempo, tamén se reforzou a seguridade e a confidencialidade das víctimas. E despois se automatizaron alertas e notificacións para permitir unha resposta máis rápida. Pero non só se fixo iso, senón que se complementou cun novo protocolo do ano 2025, que foi un avance cualitativo e ético na forma de abordar os casos de violencia de xénero. E aquí sí que se incorporaron elementos importantes, como que se elimina o nivel de non apreciado, que tantas veces deixaba víctimas en cobertura efectiva, ou que se reorganizan os niveis de risco para ofrecer unha maior protección ás mulleres según a situación. Tamén se mellorou a capacidade de reacción e se incorporaron elementos como o denominado círculo de fortaleza, que recoñece o papel fundamental da contorna da víctima para a súa protección e a súa recuperación, así como un novo ítem para ter en conta situacións especialmente complexas, como as que implican a menores, agresores reincidentes ou contextos de extrema vulnerabilidade. Pero a verdade é que para que isto funcione necesitamos unha resposta institucional sen fisuras e unha coordinación real entre as diferentes niveis. E refírame a forzas e corpos de seguridade, administracións autonómicas e locais, persoal judicial e todos os profesionais que atenden en primeiro lugar as víctimas. Porque a protección non só pode depender da custodia policial, polo tanto necesitamos reforzar a atención psicolóxica, os centros para víctimas con problemas adictivos, que son, como digan as estadísticas, onde existe un maior
maior grado de reincidencia da violencia de xénero e de quebrantamento das ordes de protección. Onde está ese centro que se ia a inaugurar en Porriño? Ou programas dirixidos aos homes maltratadores ou actualización como se fixo o ano pasado deses sistemas de alarmas de protección. Pero a nosa emenda se refería a incluir un punto relacionado coa prevención. Nós, dende o Grupo Socialista, entendemos que a loita contra a violencia de xénero non pode limitarse á resposta, senón que debe centrarse con firmeza e determinación na prevención. Dende o PSD levamos defendendo anos que as políticas públicas deben ir á raíz do problema. E a raíz está na desigualdade, no machismo estructural, e na cultura da dominación que aínda pervive na nosa sociedade, a pesar de que non o considera así o director xeral. Por iso, previr e actuar con responsabilidade política e fan fallar recursos, planificación e compromiso institucional. A Xunta leva anos abandonando a prevención da violencia machista, non o digo eu, o di o Consello de Contas, advertindo claramente esta falta de estrategia, a escaseza da dotación orzamentaria e a ausencia de un seguimento efectivo das políticas de prevención no noso país. É intolerable que se desatenda unha ferramenta clave para evitar que a violencia chegue a producirse. Incrementar o orzamento destinado á prevención non é un gasto, é un investimento de futuro. A prevención non pode seguir sendo a gran esquecida e non hai liberdade mentras existan mulleres que seguen a vivir con medo. Para cambiar isto hai que actuar antes de que o medo chegue. Investir en prevención e investir en educación afectivo-sexual, en formación especializada para os profesionais, en campañas de sensibilización, en protocolos de detección temperá e en programas comunitarios que promovan relacións basadas na igualdade, no respeto á liberdade, pero tamén ampliar a rede de CIMS, que aínda estamos esperando, ou a rede de puntos de encontro, ou a formación dos profesionais. En definitiva, actuar antes de que a violencia se produza, porque cada agresión que conseguimos evitar, cada situación de risco que conseguimos detectar a tempo é unha vida que se pode reconstruir fora do medo. Por todo iso reclamamos máis recursos e nese sentido vai a nosa emenda, máis planificacións e máis compromisos coa prevención, porque sen prevención non hai unha verdadeira política pública contra a violencia de xénero. E dito isto, tamén quero dicir que todos estes discursos, despois irá a voceira do Partido Popular, despois da min, de defensa das políticas de loita contra a violencia machista, pois ao final, desgraciadamente, quedaron totalmente solapadas por a resposta decepcionante e bochornosa do Goberno galego ante a denuncia por agresión sexual do conselleiro do Mar. Todos os discursos, como dicía, de apoio ás vítimas, a publicidade ou os lazos lilas foron superados por unha reacción machista, de protección ao poderoso, de cuestionamento do testemunho da denunciante e de sinalamento á mesma que trasladou unha mensaxe terrible á sociedade galega, como ademais foi ratificado nunha enquisa posterior que se fixo cando nun medio de comunicación que decía o resultado que a sociedade galega desaprobou esa actitude en un de cada 4 galegos. Hai que seguir loitando contra a violencia de xénero porque segue a ser un problema estrutural, pero hai que comezar a dar exemplo por parte da administración e hai que poñer o foco na prevención, xa que aínda que o director xeral diga que non vale para nada, a realidade demostra que sí, para nós é unha ferramenta esencial para a implementación de políticas públicas eficaces, baseadas na identificación precoz, a sensibilidade social e a reducción dos factores de risco asociados á violencia machista. Polo tanto, máis prevención e menos así nos evitaremos ter que gastar recursos en paliar o dano que xa está feito e sobre todo, máis responsabilidades por parte da Administración e o exemplo en relación á loita contra as violencias machistas. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Gracias, presidente. Señorías, boa tarde. Efectivamente, se falamos de violencia de xénero, ningún dato é positivo, ningún dato que non sea cero é aceptable. Por iso temos que seguir traballando na loita contra esta lacra, pero é de xustiza poñer en valor os recursos, medidas e esforzos postos en marcha pola Xunta ao longo destes anos. E é de xustiza porque as vítimas necesitan saber que non están soas e a sociedade merece saber que estas medidas están dando resultados.
datos. Nestes momentos, Galicia é a segunda comunidade coa taxa de violencia de xénero máis baixa de toda España e é a cuarta comunidade coa menor taxa de delitos sexuais. E, efectivamente, os datos do sistema Biogen en ningún destes datos son positivos, pero hai que poñer en valor tamén que somos entre as comunidades de España con menos persoas no sistema Biogen. Por exemplo, temos a metade que ten Extremadura. Non son datos positivos mentres non sea cero, pero hai que poñer en valor que estamos entre os mellores de España. E, por certo, respecto ao sistema Biogen, a primeira persoa que falou nesta Cámara de que era preciso mellorar ese sistema foi a conselleira Fabiola García, a que, por certo, se lle montou un grande escándalo dende o PSOE neste Parlamento e tamén nos medios de comunicación. Pouco tempo despois, o propio Goberno de España recoñecía que era preciso modificar ese sistema para darlle máis seguridade á víctimas. Efectivamente, como decía a señora Castro, temos en marcha o sistema Biogen 2 e estánse implementando. Veremos se efectivamente, cando acabe esa implementación, pois se foron solucionando moitos dos problemas que tiñan. Claro, cando falamos de violencia, digo por quinta vez, ningunha cifra é positiva e por eso dende o Partido Popular e dende a Xunta de Galicia sempre animaremos a cada muller a denunciar calquera situación de violencia de xénero que podan vivir. As vítimas necesitan ter confianza, saber que estamos do seu lado e sen medias tintas. E a sociedade necesita mensaxes claras, firmes e comprometidas coa erradicación da violencia machista. Durante estes anos, Galicia conseguiu situarse como unha comunidade referencia. Fomos a primeira comunidade en ter un decreto en formación en igualdade, prevención e loita contra a violencia de xénero do persoal da Administración. A primeira comunidade en poñer en marcha un servicio de quenda de garda 24 horas para mulleres vítimas de violencia de xénero e os seus fillos menores, en ofrecer asistencia integral dos nenos orfos por violencia machista e en ofrecer vivendas tuteladas para vítimas de violencia con enfermedade mental e moi pronto tamén para vítimas de adiccións. E fomos unhas das primeiras comunidades en recoñecer a violencia digital como unha forma de violencia de xénero e poñeremos en marcha tamén, sendo pioneros, a Lei de Violencia Digital. E, por suposto, é imprescindible a prevención e a transversalidade. Señora Castro, non manipule as palabras do director xeral, non nas saque de contexto. Dende a Xunta de Galicia, dende o Partido Popular, estamos convencidos de que a prevención é imprescindible e estamos convencidos non só falando, sino podendo as medidas poñendo os medios. Así, no caso dos concellos, porque creemos que hai que facelo con transversalidade, con aqueles que están máis cerca das vítimas, os concellos, as asociacións, tamén as empresas, pois, como decía, no caso dos concellos, coa rede de entidades locais contra a violencia de xénero, a que están adheridos xa 162 concellos, ou cos centros de información á muller, que este ano 2025 teñen o maior investimento da historia, 6,8 millóns de euros para desenvolver o Plan Integral de Actuación e para o seu impulso. Uns centros de información á muller que son 84 xa, que atenden a preto de 200 concellos e a máis de 16.000 persoas cada ano e que se complementarán ademais cos CINs móviles no rural e tamén nas universidades. E tamén dentro das funcións do persoal do Centro de Crisis 24 horas está a prevención. Por certo, uns centros de crisis 24 horas que son públicos, pese o que lle pese o Bloque Nacionalista Galego. Temos tamén, unha vez que xa se produce pois a agresión, as prestacións económicas a mulleres vítimas de violencia de xénero que se incrementaron un 38% neste ano 25. E somos a única comunidade que sostén con fondos propios axudas periódicas a vítimas de violencia de xénero e incrementamos un 60% as axudas de pago único. Programas de inserción laboral a mulleres vítimas, bono alugueiro,
ou apoio a entidades de iniciativa social. Podería seguir debullando os máis de 56 millóns de euros que adica a Xunta de Galicia neste ano 25 para a promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero. E sí, señora Castro, se o BNG acepta a súa emenda, o Partido Popular votará a favor, porque somos conscientes de que sempre hai que seguir incrementando, como vimos incrementando cada ano, o investimento. E farémolo porque o podemos facer, porque dende o Partido Popular, dende a Xunta de Galicia, aprobamos orzamentos. No Estado, vostedes non o poden facer porque simplemente levan 3 anos sin ter orzamentos. Paradóxica a súa emenda, señora Castro, pedindo aquí o que non fan en Madrid. E non é só que non teñan orzamentos, é que o goberno do PSOE, de nacionalistas, separatistas, ultraesquerdas, fan que as políticas feministas en España sufriran un retroceso sen precedentes, maximizado coa aprobación da lei do solo sí e sí, da que tan contenta está tamén o BNG. A lei que máis daño lle fixo ás mulleres e non nos cansaremos de decirlo. A lei que reduciu apenas a centos de violadores e agresores sexuais. Vostedes, os da esquerda, os da ultraesquerda, son os que fixeron posible eso, tamén os do Bloque Nacionalista Galego. O mismo bloque que se negou aquí en Galicia a censurar o pasquín machista da CIGA contra a conselleira de Igualdade, Fabiola García. Un goberno en Madrid que segue sen aprobar a lei de trata mentras ministros e secretarios de organización falaban das súas compañías feministas como mera mercadoría e mesmo as gardaban en álbumes de fotos. O mesmo goberno de Sánchez, que aínda segue sen aplicar as boas medidas, porque si ten tamén algunhas boas medidas, da Lei 10/2022 respecto ás axudas para as vítimas de violencia sexual. E mire, non é que non queiramos dar axudas ás vítimas de violencia sexual, é que si temos esas axudas. Vostedes, señora Noa, debería de ver o orzamento e sabe perfectamente que van contempladas esas axudas para vítimas de violencia sexual. O que pasa é que como no Estado non se desenvolveu a lei, non temos a ferramenta para poder aplicalas. E é máis, inda que a quixéramos facernos, non poderíamos, porque o Estado pediu ás comunidades que non se den estas axudas mentres non haxa un acordo e unha unanimidade a nivel estatal. Así que quédome xa sin tempo pedir simplemente que sea aceptada a nosa emenda, porque creemos que é unha emenda que vai no camiño de seguir avanzando na promoción da igualdade e na loita contra a violencia de xénero. É unha emenda realista e coa que daremos pasos adiante. Si non fora aceptada, pediríamos a votación por puntos, se é que vostedes aceptan a emenda do Partido Socialista. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, gracias. Grupo autor da moción, señora Presas. Ben, canto ás emendas, aceptamos, por suposto, a do Partido Socialista, que entendemos que complementa a nosa iniciativa, e, por suposto, non aceptamos a do Grupo Parlamentario Popular, porque o que fai é baleirala de contido e deixalo en simples declaracións, que é o que lle gusta ao Partido Popular facer canto ás políticas de igualdade e loita contra a violencia machista. Moitas declaracións e despois pouco desenvolver a lei, pouco ter ambición e pouco mellorar os recursos que hai en riba da mesa. Por iso, señora Arias, non lle imos aceptar. Mire, parecía que ia vostede ben, estaba incluso por unha vez argumentando
no lugar de poñer a disparadora da demagoxia, pero ao final pásalle como as hienas, non? Que nos desatamos no final, porque claro, a vanguarda do feminismo é chamarlle a única líder da oposición frívola raíña do postureo, femia alfa do clan de hienas, cando non se lle di que está necesitada ou que hai homes que mandan nela, en fin. Están vostedes para presumir de vanguarda do feminismo neste país despois de amparar un presunto agresor sexual meses no Consello da Xunta, despois de poñerse de lado do denunciado e despois de seguir sen dicir de onde sae a filtración dos datos da vítima. Van votar vostedes hoxe outra vez en contra de que se protexa as denunciantes de violencia machista e a súa identidade. E despois volver aquí a dicir literalmente as vítimas necesitan saber que non están soas. Efectivamente, necesitan saber iso, necesitan saber que non van ter un goberno ao favor de airear os seus datos privados cando se denuncia a un home poderoso. Iso é o que necesitan as mulleres deste país, señora Arias. E mire, non me quero despistar do importante. Primeiro, insistir en que efectivamente o informe do Consello de Contas é demoledor e máis demoledor aínda é o retrato desas alegacións escritas de puño e letra pola Xunta que están asinadas polo director xeral de Violencia Machista que xa tiña que estar como a conselleira cesado desde hai meses, señora Arias, porque son unhas declaracións escritas, non é algo sacado de contexto dun debate, da radio, dunha conversa privada, non, son unhas declaracións asinadas que vitimizan as mulleres e que quitan importancia á sensibilización. Por iso gastan vostedes só un 3% das súas accións en sensibilización, porque non creen na sensibilización ou porque non queren sensibilizar contra a violencia machista. Unha de dúas. E insistimos, no que van votar en contra hoxe vostedes é, primeiro, eses centros de crise 24 horas, por que non se fan públicos os datos? Que tanto medo teñen a que vexamos que non están sendo útiles para as mulleres deste país eses centros que vostedes decidiron privatizar a unhas empresas amigas do Partido Popular? Que ocultan? Queremos ver eses datos. Segundo, queremos que se avalíe o que non funciona. O que non funciona do Biogen, que se reforce con valoración psicosocial e o que puido fallar na cadea de custodia deses asasinatos que houbo antes e despois da última revisión do Biogen e que denotan fallos no sistema. E van votar vostedes en contra tamén de exercer o autogoberno, porque están tan imbuídos pola extrema dereita, están tan absorbidos pola estrategia do señor Feijóo contra a lei do sí e sí, que non queren en realidade que se faga real esa axuda para as vítimas de violencia sexual. E nós insistimos, o autogoberno está para protexer as mulleres galegas e para facer mellores os seus dereitos. Xa defendíamos antes da lei do sí e sí unha axuda específica para vítimas de violencia sexual en Galiza e seguímolo defendendo agora. Poñámolo en marcha e se despois o Estado fai ese mecanismo adiante, pois xa se reorientará esa axuda. Vostedes van votar en contra diso, van votar en contra de que haxa máis servizos para as mulleres vítimas de violencia machista deste país, van votar en contra de revisar o que non funciona e van votar en contra outra vez máis de poñerse de lado das mulleres galegas. Nada máis e moitas gracias. Moción do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Julio Ernesto Abalde sobre a situación do transporte escolar en Galicia. Para formular a moción non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra o señor Abalde. Boas tardes, presidente, mellor dito, membros desta Cámara. Ben, en esta legislatura a Xunta de Galicia tomou a decisión de unificar todos os servicios de transporte por estrada, tanto os servicios escolares como o resto dos servicios metropolitanos entre as distintas vilas de Galicia, baixo unha sola dirección xeral, que é a Dirección Xeral de Mobilidade, dependente da Consellería de Presidencia.
Desde o punto de vista do Partido Socialista, esta situación xenera unha serie de disfuncións no sistema educativo que creo que son as que temos que, desde este Parlamento, prestar atención para intentar solucionar de alguma maneira, porque o transporte escolar é un dos servicios complementarios fundamentales no sistema educativo. No curso pasado, así como en anteriores, por parte das asociacións de pais e nais, se presentaron múltiples incidencias denunciadas, repito, polas AMPAs, por concellos e por comunidades educativas, de disfuncións en este sistema de traslado dos alumnos para os centros educativos. Repito, estas queixas inicialmente se dirixían á Consellería de Educación e, posteriormente, á Dirección Xeral de Mobilidade. Esta problemática, ademais, se recolle en múltiples incumplimentos, tanto en horario como autobuses que non chegan, que nunca están nas paradas, emprego incluso de VTCs, de taxis, o cal obliga a unha situación complicada desde o punto de vista das familias e do traslado dos estudantes. En ocasións, ademais, os vehículos que se utiliza non teñen asustadas nin o número de plazas á demanda dos usuarios. En algúns casos provoca que alumnos non podan utilizarlo por exceso de usuarios e, por tanto, que non haxa plazas disponibles. Tamén en algúns ocasións non cumplen as condicións como son a disposición de cintos ou as idades dos vehículos que están en unha situación de conservación francamente mellorable. Alrededor destas queixas e denuncias, desde a Consellería de Educación, antes e agora baixo a Consellería de Presidencia na Dirección Xeral de Mobilidade, se presentaron múltiples preguntas desde este Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia e sempre, por parte das consellerías, se falaba de situacións puntuais e situacións normais. O transporte, como decía antes, escolar, xoga un papel fundamental para que a poboación, sobre todo en núcleos urbanos, en concellos que a población está dispersa, xoga un papel fundamental para que precisamente estes rapaces e rapazas podan asistir aos centros educativos en aqueles centros onde hai unha distancia importante entre os lugares onde viven os rapaces e os centros educativos. Para nós resulta moi preocupante que nenos e nenas perdan tempo das súas clases, das súas aulas, ou que incluso os horarios do transporte escolar afecten gravemente a duración dos tempos e a organización escolar das distintas aulas en distintos centros. E aquí hai casos concretos, é dicir, o caso, por exemplo, do CPI Castro Basoi, do Concello de Miño, que precisamente por problemas nos horarios dos autobuses, hai grupos que teñen que reducir o número, digamos, o tempo das súas aulas, reducindo dos 50 minutos que suelen ser cada unha das materias a 40, 45 minutos, o cal supón que en algúns casos hai grupos que perden prácticamente unha hora de clase semanal. Igual que en este curso temos a situación no CEIP de Rubiáns, situado no Concello de Vilagarcía de Arousa, que curiosamente, por causa da organización do transporte escolar, teñen que iniciar a súa hora docente, en vez das 9:15, como sucede en todos os colexios, o resto dos colexios do municipio, teñen que empezar o seu horario lectivo ás 9:50 e rematar ás 2:50, co cal supón un problema importante de conciliación para as familias e, ademais, de diferencia cos outros centros que teñen un horario normal desde as 9:15 hasta as 2:15. Isto é debido fundamentalmente pola forma e distribución do transporte escolar. Por lo tanto, a organización do transporte escolar se pon por enriba da organización e da calidade educativa. Exactamente igual que, por exemplo, no caso do Concello de Camariñas, en donde o propio Concello ten que aportar fondos para o transporte escolar para os alumnos de bacharelato, porque sencillamente os horarios non se corresponden adecuadamente. Por lo tanto, este non recoñecemento por parte da Xunta de Galicia desta problemática, esta ausencia de medidas específicas que eviten que moitas veces se corrixan estas disfuncións que se producen no sistema de transporte escolar, foi o que fixo que os pais e as nais levaran ao Valedora do Pobo estas queixas, e a Valedora do Pobo reconoceu que a Xunta de Galicia non estaba facendo unha resposta adecuada ás solicitudes de reclamación por parte dos pais e as nais destes centros educativos.
De feito, a propia valedora do pobo marca que o tempo de resposta para estas, digamos, reclamacións por parte dos países nais poden chegar incluso entre 8 e 11 meses de resposta, co cal o curso escolar está rematado. Ben, en este contexto, estamos en este momento anunciando pola Xunta de Galicia un novo contrato de máis de 95 millóns de euros na contratación dun servicio de transporte regular de viaxeiros por estrada para uso especial para o transporte escolar ata o ano 2027. Con esta contratación continúase ofertando o servicio licitado no ano 21, é dicir, simplemente unha prolongación do contrato do ano 21 por 92 millóns de euros e a Xunta anuncia un incremento de un 12%, pero realmente, se temos en conta que ten unha duración de 4 anos, realmente non é máis que a actualización por incremento do PIB. Ben, creemos que este é un momento importante con este novo contrato en que a Xunta de Galicia tome cartas no asunto para mellorar de unha forma efectiva este contrato, este servicio, este servicio de transporte escolar. Incluso é curioso porque en esta contratación a Xunta de Galicia dice que incrementa os lotes de contratos de rutas precisamente para incrementar a competitividade e mellorar a flexibilidade de que as pequenas e medianas empresas do transporte podan ir a este concurso. Non deixa de ser curioso este obxectivo porque precisamente o plantel de transporte por estrada que estableceu a Xunta de Galicia fai uns anos o que fixo é anular absolutamente toda a competencia entre as pequenas e medianas empresas, de forma que en este momento prácticamente temos un oligopolio de unha sola empresa que ademais utiliza o sistema de UTES para ir con outras empresas locales, pero, sin embargo, realmente o que se trata é única e exclusivamente unha empresa que ten prácticamente o monopolio. Por lo tanto, eso non é máis que consecuencia da política da Xunta de Galicia que favoreceu e propiciou ese monopolio do transporte. E precisamente por eso, aproveitando esta situación que brinda este novo contrato, é polo que presentamos esta moción por parte dos socialistas de Galicia, en donde o que se trata inicialmente é solicitar á Xunta de Galicia que precisamente como motivo deste contrato establezca un protocolo de resolución das queixas e reclamacións rexistradas polas deficiencias no transporte escolar coa obriga de dar resposta á ciudadanía en un prazo inferior a un mes. E como segunda medida, e precisamente como medida de transparencia e redención de contas, remitir ao Parlamento o informe das adxudicacións do novo contrato, poñendo de manifesto o cumprimento do obxectivo de contratación máis flexible, competitivo e inclusivo co acceso das pequenas e medianas empresas á contratación. E unha segunda parte que dice remitir ao Parlamento en cada período de sesiones un informe de cantas queixas sobre o transporte escolar foron recibidas, cantas repostadas e cantas deron lugar á apertura dun expediente por incumprimento das condicións do servicio, das súas razóns e as posibles sancións. O que pretendemos, fundamentalmente, é precisamente solucionar os problemas que a decisión da Xunta de Galicia de unificar todos os transportes, incluindo o transporte escolar, se podan correxir. De feito, a situación que se atopa en algúns centros, como por exemplo o que comentábamos antes de Vila García, é que cando presentan unha reclamación desde o punto de vista da organización do horario escolar a Xunta de Galicia a través da Consellería de Educación, a Consellería de Educación o que dice é que non é a súa responsabilidade e que a responsabilidade é da outra Consellería. Por iso, son situacións de disfunción que o que fan é empeorar a calidade do sistema educativo. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Río Santomé. Grazas, presidente. Boa tarde, señorías. Antes de nada, señora Balde, en vista do posible novo nomeamento de vostede como delegado do Goberno na Coruña, eu quixeralle... Subdelegado, perdón. Eu quixera decirlle
Eu quixera decirlle que o seu paso por aquí, polo Parlamento, espero que lle servira para tomar unha conciencia ampla dos temas que afectan o noso país e que defenda a este país e os intereses dos galegos e das galegas por enriba de cuestións partidistas, de tacticismos do goberno do Estado e que realmente vele polos intereses dos galegos e das galegas. Espero que cando menos esta visión máis ampla dos asuntos lle valga para iso, que bastante traballo terá por diante. Indo xa co asunto que nos trae hoxe aquí, efectivamente, vostede, señora Valde, xa nomeou algún dos problemas que ten o transporte escolar no noso país. Non é vou a deter en todos eles, mas sí que hai unha serie de cuestións que quixera decir. O transporte escolar en Galiza, se o comparamos co resto do Estado, digo por adiantarme xa a intervención do Partido Popular, máis extenso, lóxicamente por unha cuestión de necesidade, por como habitamos o territorio, núcleos de poboación, orografía, un longo, etc. E non vale solo con decir que o temos e que temos máis que o resto, senón que hai que poñelo realmente ao servizo dos alumnos, alumnas deses centros, e iso é o que non está acontecendo, senón que se está poñendo ao servizo das grandes empresas do transporte, como tamén se fai así co transporte interurbano. Un caso concreto efectivamente o CEIB Rubiáns de Vilagarcía, donde vemos que se antepoñen os intereses das empresas concesionarias por enriba dos dereitos, das necesidades, dos intereses da comunidade educativa, dos alumnos e das alumnas, e que levan xa moitos anos loitando para que a Xunta de Galiza revirta as decisións en termos de transporte escolar e que realmente lle dé solución ás súas necesidades. Dende aquí, dende o Grupo Parlamentario do BNG, moita forza tanto aos pais e nais, alumnos, alumnas, comunidade docente, comunidade educativa deste CEIB Rubiáns de Vilagarcía. Apoiamos a loita, lóxicamente, como non pode ser de outra forma, e seguro que con movilización, loita, presión, chegarán os resultados. Moito ánimo dentro do Parlamento de Galiza. Pero non só é o caso do CEIB Rubiáns, non é un caso illado, non son temáticas illadas. Temos discutido aquí en moitas ocasións da discriminación por orixe, que significa que a Xunta de Galiza se negue a, dunha vez, ver cales son as necesidades, ver cales son as alternativas para atender o transporte do ensino posobrigatorio. Moitos mozos e mozas de bacharelato, de ciclos formativos, e demais que ven que non poden utilizar un transporte público o que deberan, segundo o noso punto de vista, ter acceso, e que realmente a Xunta os deixa o seu albur, non? Porque se falamos dunha cidade, ás veces é moito máis fácil de combinar transporte para poder chegar a un centro de ensino, pero sobre todo se falamos de centros de ensino con bacharelato, con centros de formación profesional, e cando nos situamos nunha vila do rural hai moitas máis complicacións, e realmente a Xunta de Galiza non está dando solucións a este problema. Ou podemos falar tamén de problemas que aparecen nestes comezos de curso, como caso, por poñer un exemplo, da miña comarca, onde a Xunta de Galiza ven de eliminar varias das rutas, varias das paradas de diferentes colexios de primaria no concello de Cangas por situarse simplemente a menos de 2 kilómetros do centro de ensino, cando realmente existe un perxuízo real para as familias que teñen que levar os seus nenos e nenas ás escolas, e tamén para os propios nenos e nenas que ven realmente eliminado un dereito simplemente por vivir a 2 kilómetros. Non sei se vostedes saben o que son 2 kilómetros, e volvo a decir, non é mesmo 2 kilómetros nunha grande cidade que 2 kilómetros en moitas partes do noso territorio. Vamos vendo como se van eliminando recursos, como se van eliminando capacidade de que o alumnado, neste caso, accede a un transporte que lle corresponde, que teñen dereito a él. E iso nos leva a este novo proceso de licitación que a Xunta de Galiza está inmerso nel. Despois dun proceso de licitación anterior, bastante convulso, donde a propia xudicatura, os propios xuíces paralizaron varios deses contratos por exceder, neste caso, segundo din os autos do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, por exceder, nos temos dito en moitas ocasións, o número de contratos que unha mesma concesionaria pode recibir, que se pode presentar neste camiño, carreira, cara ao monopolio que temos denunciado en tantísimas ocasións. Non só lles deu exactamente igual que durante o proceso de licitación se lles avisara de que estaba ocurrindo isto, sino que cando os tribunais paralizaron estes contratos, vostedes lle deron unha prórroga sin que lle temblara a man nin o máis mínimo. Prorrogaron sin ningún tipo de problema contratos paralizados pola
da Xustiza e aquí non pasou absolutamente nada. E agora con esta nova licitación, despois deste cambio de cromos entre diferentes consellerías, vemos como este novo equipo da Dirección Xeral de Mobilidade e da Consellería de Presidencia levan toda esta legislatura intentando dar unha pátina de transparencia, unha pátina de avance nas cuestións do transporte, porque se vían realmente como había moitísimos problemas e debían lavarlle un pouquiño a cara a este departamento, pero quedou só nunha pátina, non? Nos levábamos moitos anos dicindo que había que aumentar os lotes para aumentar a capacidade das pequenas e medianas empresas de concurrir a estes transportes de contratos, fixéronos de forma moi moderada e, ademais, tamén coa cuestión da transparencia, que é unha das cousas que fala esta moción do Partido Socialista, efectivamente apoiaron unha moción do BNG para que o Parlamento galego tivese a información das ofertas das diferentes empresas concesionarias, que tivésemos tamén acceso á resolución dos expedientes e demais, pero como só era unha pátina e non hai que enfadar a quen non hai que enfadar, curiosamente, se revisamos a información que mandou a Xunta de Galiza a este Parlamento, vemos, curiosamente, que nas ofertas das diferentes concesionarias a que non adiviñan de que empresas faltan todas e cada unha delas. Supoño que poden adiviñar. Non hai nesa relación de información que a Xunta de Galiza traslada a este Parlamento ningunha oferta de contratos gañados polo Grupo Monbús, alegando confidencialidade, sin justificar a propia confidencialidade. Xa aviso que terán que responder na Xunta de Galiza a varios escritos pola miña parte pedindo que se justifique esa confidencialidade. Nos entendemos que non existe unha confidencialidade que se poida justificar en termos de cuestións tecnolóxicas e demais, sino que o que entendemos é que nesas ofertas existen melloras non executadas, existen ofertas que aceptaron como baixas temerarias e que despois, ademais, este é un tema que falaremos noutra ocasión, levaron a que a Xunta de Galiza resolvese, rescatase varios contratos deste grupo supostamente de mutuo acordo. Isto será algo que falaremos noutro momento. En todo caso, vemos como nunha nova licitación, e agardo equivocarme, vemos como realmente esa pátina de transparencia, esa pátina de sacar a Dirección Xeral de Mobilidade e todo o que ten que ver con contratación de transporte escolar e transporte interurbano, vemos que se vai quedar solo nun pequeniño intento moi tímido e moito nos tememos en que as cousas van a seguir como até o de agora. Esperemos que non, porque iso significaría antepoñer os intereses das grandes empresas de transporte por diante dos intereses do alumnado, por diante das comunidades educativas e por diante da sociedade galega. E iso é algo que un servizo público que vostedes, na Xunta de Galiza, como titulares dun servizo público, non poden permitir. Nós, en todo caso, seguiremos vixiantes e seguiremos denunciando todas as situacións que nos poidan chegar a relación co transporte escolar e co transporte interurbano. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Vázquez Suárez. Moitas gracias, presidente. Moi boa tarde, señorías. Ben, en Galicia, como saben, móvense cada día en torno a 80.000 alumnos e alumnas en transporte escolar. Temos máis de 3.700 rutas e máis de 33.000 paradas repartidas por todo o territorio. Iso supón un investimento de alrededor de 120 millóns de euros xuntando todo o transporte e este valor correspóndese a un ano. Isto supón máis do 20% de todo o gasto en transporte escolar de España. Isto é un dato significativo cando representamos soamente o 5% da poboación escolar. E volvo a insistir, o 20% de todo o gasto do transporte escolar de toda España cando nos representamos o 5% da poboación escolar. Eu digolle, señora Valde, se isto non lle parece que é un compromiso firme coa igualdade de oportunidades, pois
perdóneme que lle diga, pero eu non o vexo así. Evidentemente, claro que hai incidencias. Sería imposible que un servicio desta magnitude, con 80.000 alumnos e alumnas, insisto, non tivese ningún problema. Pero tamén, permítame que lle diga, confundir algunha incidencia puntual con mala xestión paréceme pouco riguroso. E tamén permítame que lle diga que non só pouco riguroso, senón un pouco irresponsable. Mire, no curso pasado, no curso 24-25, houbo pouco máis de 100 queixas no transporte compartido e outras tantas no transporte escolar. A maioría destas queixas concéntranse nos meses de setembro e outubro. Lóxicamente, cando inicia o curso escolar e se poñen en marcha novas rutas. A partir de novembro, a media baixou a 5 queixas ao mes. 5 queixas ao mes, a partir do mes de novembro e así ata o mes de xuño. 5 queixas fronte a 80.000 rapaces e rapazas que son usuarios e usuarias diariamente deste transporte escolar. É dicir, se sacamos a media, a incidencia é dun 0,006%. E non só é que se resolvan esas queixas, tamén se emiten sancións. Houbo 13 expedientes de penalidades a empresas porque, como podo decir e afirmar, en Galicia hai control, hai seguimento e tamén hai consecuencias cando as cousas non se fan ben. Esa é a diferencia entre falar e gobernar. Eu fagolle unha pregunta. Poden decir vostedes o mesmo do Goberno central con respecto aos servicios ferroviarios? Penso que non. Pódense permitir dar leccións cando teñen convertido a chegada dun tren a Galicia nunha lotería? Despois de enviar trens que non cabían polos túneles, despois de acumular atrasos constantes e discriminacións constantes nos investimentos, eu penso que vostedes non teñen autoridade moral para dar leccións de transporte cando teñen convertido a xestión ferroviaria nunha auténtica vergoña. E mire, mentres vostedes critican, en Galicia mellórase. Neste momento, xa fixeron referencia a esa nova licitación, a cal está en tramitación administrativa, agora mesmo estáse pendiente da apertura do sobre A, que, por certo, nesta nova licitación vai un incremento dun 12,2% no orzamento referente ao transporte escolar. Polo tanto, non só se trata de máis recursos, que eso xa é moito, xa é bastante, senón dunha mellor distribución. E voulle aclarar o sistema desta nova licitación. Divídese en lotes máis pequenos. Para favorecer a quen? As pequenas e medianas empresas. Limítanse a 10 o número máximo de lotes por empresa, precisamente para evitar concentracións. E reforzanse os mecanismos de control e seguimento para garantir a calidade e a seguridade. Isto, señorías, a min paréceme que é xestionar, e isto sí que é gobernar. Non é lanzar titulares, nin repartir panfletos, nin moitísimo menos. E non só a iso, podemos falar tamén da tarxeta Xente Nova, con máis de 5,5 millóns de viaxes que foron gratuitas para estudantes durante o curso pasado. Isto que supuxo? Pois un aforro de máis de 5 millóns de euros para as familias galegas. Isto tamén lles parece un problema? E agora, pois vou facer un repaso sobre a moción que presentan. Protocolo de queixas cun mes de prazo. A Xunta se atende con dilixencia todas as queixas, moitas delas incluso xa se resolven directamente nos servicios provinciais e con prazos moito máis curtos dos que vostedes propoñen. E, ademais, hai múltiples canles para presentar reclamacións, tanto no rexistro ordinario da Xunta de Galicia, por teléfono, por correo electrónico, nos centros educativos. Polo tanto, pretender decir que non existe un sistema de resposta, pois é simplemente descoñecer a realidade. Propoñen garantir o transporte en todas as partes e para todo o alumnado. Isto xa está garantido. Sempre estivo e, por suposto, seguirá estando. O transporte escolar é un servicio esencial e nunca se interrompe
por unha licitación, como en calquer outro contrato público, o servicio mantense ata a adxudicación definitiva e non hai ningún risco de que este este desatendido. E con respecto á transparencia e a rendición de contas, toda a información desta licitación está disponible públicamente na plataforma de contratos públicos da Xunta de Galicia e, ademais, neste Parlamento, como non pode ser de outra maneira, pois xa se responden a todas as preguntas que vostedes formulan con respecto a este servizo. Polo tanto, pedir informes adicionais só sobre queixas sería ofrecer unha visión parcial, porque tamén hai inspeccións, seguimento dos centros e comunicación constante con AMPAs e tamén coas empresas. En definitiva, todo o que vostedes piden xa se fai. Non se achega nada novo ou responde a un relato interesado e parcial. Eu penso, nós pensamos que se hai algo fundamental no transporte escolar é a función social que cumpre. Non se trata só de mover autobuses dun lado para outro, que se trata de garantir o acceso á educación en termos de igualdade sen barreiras socioeconómicas nin xeográficas. Este servicio que permite? Pois que un neno ou unha nena que vive nunha aldea pequena teña as mesmas oportunidades de chegar ao colexio que quen vive no centro dunha cidade. Iso é cohesión territorial, iso é igualdade real. E, por suposto, tamén é conciliación. E, como dicía, o transporte escolar é unha prioridade absoluta para este goberno, porque non só se mantén, senón que se reforza, mellora e se moderniza cada curso. Polo tanto, hai un transporte escolar que funciona con incidencias mínimas que acabo de relatar, cun control efectivo, con sancións cando proceden e cunha nova licitación que reforza este servizo. Queda claro que a Xunta de Galicia defende un servicio público esencial que garante que cada día máis de 80.000 nenos e nenas, vivan onde vivan, teñan as mesmas oportunidades de acceder á educación. E por todo isto, pois non imos a aceptar esta moción. Gracias. Escoita, que xa fora de tempo, inda que non sei se será unha metedura de pata, pero agardo que non, creo que vai a ser a última vez que debatamos neste Parlamento, señora Balde. Creo que sempre o fixemos dende o respeto e a cordialidade, polo tanto, eu o que quería era desexarlle que teña sorte e que teña un bo camiño na nosa provincia. Moitas gracias. Señora, para empezar, señora Vázquez, moitas gracias polos vos deseos. Como somos da mesma provincia, supoño que a boa xestión tamén a disfrutará. Pero vou a ser, inda que sexa nacido en Vigo, pois vou a desempeñar as miñas funcións na provincia da Coruña. Por lo tanto, espero que disfrute da boa xestión que vamos a facer desde a subdelegación do Goberno. Mañán vou a estar por aquí, o sea que ainda tengo oportunidade na que non este no atril. Señor Ríos, non necesitaba estar no Parlamento para ter unha visión amplia, porque a miña actividade persoal e profesional pois é moi longa e me permite coñecer perfectamente Galicia. O que sí lle podo garantizar que aquí, nos distintos postos que ocupei, tanto na Administración como na Universidade, como o que vou a ir agora, sempre puxen por enriba de todo os intereses de Galicia e dos galegos e as galegas. E o seguirei facendo como viñamos facendo hasta agora. Respecto ao que decía a señora Vázquez, pois eu, a verdade, despois de decir que todo isto se está feito, pensei que iban a votar a favor.
Porque, claro, si resulta que todo está feito, que problema hai en votar a favor desta cuestión? Porque o que se trata simplemente é de que non teñamos que pedir información a través do artículo 9, que, por certo, chega cando chega. En algunhas ocasións se pediron esta información a deu o conselleiro outro día e non nos la pasaron por escrito. Por lo tanto, o que se pide aquí é que a Xunta de Galicia se acostumbre a informar periódicamente ao Parlamento de como está esta situación. E vostede, bueno, creo que é mal día para falar de caos no transporte, non? Vexa nas redes, porque nas televisións non aparece, como está a situación do transporte en Madrid, tanto de metro como de autobuses hoxe e onte. E, por lo tanto, veña a falar de boa situación do transporte. Efectivamente, Galicia ten o 20% do transporte. Por eso se require todavía moito máis esforzo, porque precisamente a población galega é unha población distribuída e se necesita moito máis esforzo por parte da Xunta de Galicia. E vostede me dice que queixas hai poucas. Pois a valedora non dixo exactamente eso. E a valedora non dixo que se estaba comportando. E agora lle vou a facer unha pregunta retórica, porque non espero que me conteste, porque senón o presidente nos vai a reñir. Vostede cree lóxico que por culpa dos horarios dos autobuses se modifique o horario lectivo dun centro? Vostede o considera lóxico? Vostede considera lóxico que haxa grupos en un centro que perden unha hora de docencia a semana precisamente porque hai que asustar o horario de transporte con o centro de al lado? Vostede considera lóxico que en unha cidade como é Vilagarcía haxa un centro que ten media hora de diferencia entre a entrada e a salida dos alumnos con respecto ao resto dos centros? Vostede o considera lóxico? Eu, como docente, non, porque eso sí que afecta a calidade educativa. E, por lo tanto, xa repito, o único que se pretende aquí é transparencia, control. Vostede dice que efectivamente incrementan o número de lotes e que van a favorecer a competencia, pero se a competencia anularon. Vostedes anularon a competencia. Todas as pequenas e medianas empresas do transporte, moitas delas locales, desapareceron como consecuencia das contratacións que fixo a Xunta de Galicia. Entón, agora, intentar recuperar unha competencia cando a Xunta de Galicia, nas súas medidas, o que fixo foi eliminala, pois agora é moi difícil recuperar o morto, porque o morto é por causa das políticas da Xunta de Galicia. Por lo tanto, transparencia e rendición de contas. E se a Xunta non está disposta a facelo, simplemente o que demostra é a situación o que entende a Xunta por dar un bo servicio á cidadanía. Aproveito para, non sei se mañá me vai a desear falar o presidente, aproveito para, en esta última intervención, despedirme de todos. Para mí foi un placer estar aquí. Aprendí moito, señor Ríos, a pesar do que dixen antes, aprendí moito. A verdade é que teño que agradecer a todos os diputados e as diputadas deste Parlamento a boa relación fundamentalmente fora destas portas e, polo tanto, tamén agradecer ao meu grupo, Partido Socialista, a confianza que depositou en min para presentarme ás eleccións e tamén a confianza que deposita agora para irme á subdelegación de Goberno para seguir facendo servicio público, que é o que levo facendo desde o ano 85. Por lo tanto, moitas gracias e sempre vai aquí no corazón. Moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias e tamén lle desexamos na mesa moita sorte. E agora xa rematado o debate das mocións, pois procedemos á votación das mesmas. Echen as portas, por favor. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don José Manuel Golpe sobre a reactivación económica das zonas afectadas pola perda de grandes industrias tractoras. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular. Non sei se chegaron a un acordo. O acordo está transicionado con todos os grupos. E entonces, se está transicionado... Sí. Vostede pide a votación, acéptalle vostede a votación por puntos, e que puntos...
Perdón, vamos a ver. O autor da moción, o autor dixo que aceptaba a votación por puntos. Se os queren, non, supoño que ele é o dono da iniciativa. Entonces, que puntos quere separar? Perdón? Separar? Solicitamos a votación por puntos, pediríamos facer votación separada do punto 1 e o resto votaríanse en conxunto. E o resto en conxunto. Do 2 ao 6 votaríanse conxuntos. O sea, separar solo un. Sí. Vale. Pois votamos entonces, están todos de acordo, votamos o punto número 1. Presentes 72 máis 1, votan afirmativamente 72 e hai unha abstención, polo tanto queda aprobado este punto. Votamos ora o resto dos puntos da moción. Votamos. Presente 72 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, hai unha abstención, polo tanto, estes puntos quedan rexeitados. Votamos agora a moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Anoa Presas, sobre a eficacia do sistema de protección ás vítimas de violencia de xénero. Acéptase a emenda do Grupo Parlamentario Socialista e dixo que non aceptaba a emenda do Grupo Parlamentario Popular e a ponente do Grupo Parlamentario Popular pediu a votación por puntos. Non lle acepta. Pois entonces solamente se acepta como adición a do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 71 máis 1, afirmativamente 34, en contra 38, polo tanto, queda rexeitada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Julio Abalde, sobre a situación do transporte escolar en Galicia. Non se presentaron emendas, votamos. Presente na sala 72 máis 1, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. E agora continuaríamos co punto 5 da orden do día, que son as de proposicións non de lei, e antes saudamos os, penso que son a Asociación de Empresarios de A Coruña. Son a Asociación de Empresarios da Coruña, que hoxe visitan o Parlamento, pero empresarias, bueno, non, aquí me pon, eu leo textualmente, Asociación de Empresarios, será que hai homes e mulleres? Non, eu aí vexo un home, dous, eu vexo dous. Non, eu só pregunto, non vamos a convertir o saludo nunha polémica, serón a Asociación de Empresarios e Empresarias da Coruña, ou empresarias, se só lo queren, nos dá igual. Bueno, quedan saudadas e gracias por vir ao Parlamento. E agora continuamos entón, a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de doña Anoa Presas, sobre a postura que debe defender a Xunta de Galicia na vindeira reunión do 21 de abril de 2025 co Ministerio de Facenda en relación coa quita da débeda. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e para formular a proposición ten a palabra a señora Presas. Boa tarde ás empresarias tamén e ás mulleres, que xa vemos que dá igual cantas sexamos, basta que xa só un home para invisibilizarnos, pero en fin, seguimos camiñando. Ben.
polémica. Se non entenderon, explico yo despois que boa falta me fai o tempo para isto, efectivamente. Señorías, hoxe traemos unha iniciativa que é xusta, urxente e necesaria. Pedimos que o Partido Popular de Rueda deixe de traducir os intereses de Galiza, que rectifique e acepte a condonación da débeda negociada polo BNG. As oportunidades hai que aproveitalas e hoxe Galiza ten unha oportunidade sen precedentes que era absolutamente impensable durante os gobernos da dereita no Estado e unha realidade hoxe grazas ao papel das forzas soberanistas no Estado que ante un contexto sen maiorías negociaron a favor de que se abra a negociación sobre a débeda e así as cousas hoxe están riba da mesa unha quita da débeda que aliviaría as nosas finanzas e que supón recibir un trato equitativo ás comunidades que non aderiran no seu día ao FLA, como é o caso da Xunta de Galiza, que se financiou a súa débeda no mercado privado e que, polo tanto, foi máis custoso. Polo tanto, temos ante nós a oportunidade de aproveitar xusto o que pedía o Partido Popular cando pensaba que era un imposible. Xusto o que demandou o Parlamento galego no debate do Estado da Nación de 2023. Polo tanto, hoxe dicímoslle que xa chegou de pataleo, que é o momento de que agora que o Congreso vai tramitar este proxecto de lei, o Partido Popular escolla por fin entre Galiza e o seu servilismo partidista as instrucións de Génova. Con esta iniciativa brindamos a oportunidade de rectificar e de acertar. Rectificar e acertar porque a estas alturas xa ninguén cree as manipulacións do Partido Popular que se adica a facer moi especialmente na CRTVG respecto do debate da débeda. Sabemos que están acostumados a manipular e terxiversar a realidade. Vímolo no Prestige, vímolo na guerra de Irak, vímolo na crise de incendios, negan vostedes as súas responsabilidades, negan vostedes os seus erros, negan todo o posible e parece que todo vale, pero desde logo dos mesmos autores do negacionismo do cambio climático vemos agora o negacionismo da quita da débeda. Polo tanto, queremos insistir hoxe nalgunha cuestión novamente. En primeiro lugar, que é absolutamente falso que a negociación da quita invalide o máis mínimo a negociación dun sistema de financiamento mellor para o noso país. O Partido Popular di agora que non quere a quita porque o que hai que negociar é un mellor sistema de financiamento. En primeiro lugar, insisto, que terá que ver unha cuestión coa outra, que impedirá ao Partido Popular negociar por Galiza se así o que o quere. Desde logo non tiveron os mesmos miramentos para abrir unha negociación cando no Estado español se destinaban milleiros de recursos económicos para sufragar o rescate millonario á banca, cando se dedicaban a rescatar as radiais madrileñas ou cando se aumenta o gasto militar. En todo caso, respecto ao sistema de financiamento, habería que dicir que a boas horas mangas verdes, porque eu quero recordar que ese modelo actual vixente que o señor Feijóo asinou do seu puño e letra no ano 2009 leva caducado desde o ano 2014. Aínda estaban vostedes no goberno do Estado e non tiveron ansia ningunha por pedir un mellor financiamento para Galiza. Non negociaron co señor M. Rajoy, non negociaron cando entrou o Partido Socialista no ano 2018 e máis. Neste Parlamento vimos como na anterior legislatura e nesta bloqueaban unha comisión de propostas para o sistema de financiamento. Nesta legislatura nin sequera aprobou o seu plan de traballo porque o Partido Popular non lle interesa ter unha proposta que defenda Galiza porque sabe que entraría en incoherencias coa súa estrategia partidista a nivel de Estado e porque saben que ademais o debate do sistema de financiamento hai que abrilo e hai que pedir máis avance en cotas de autogoberno e non están dispostos a facelo. E máis, vimos como se dedican a criticar a proposta que o Bloque Nacionalista Galego como líderes da oposición si trouxo a este Parlamento para avanzar cara a un cambio de modelo e un modelo de concerto económico. Non lles gusta a proposta do BNG, pero non traen vostedes ningunha proposta. Vaya vergoña. En segundo lugar, queremos insistir en que agora din vostedes que non pode haber unha quita porque beneficia os malos xestores. Mire, que se beneficia os malos xestores, desafortunadamente, a que máis beneficiar
neste caso, pois será a Galiza, porque vostedes triplicaron durante os seus gobernos a débeda deste país. Triplicaron a débeda destes gobernos e, ademais, poderíamos pensar que foi, durante a época en crise, para soster os nosos servizos públicos. Pero a verdade é que iso non pasa nin o máis mínimo exame, non pasa a proba do algodón, porque vostedes triplicaron a débeda máis de 12.000 millóns de euros, segundo o último dato do Banco de España, o que habería que sumar as colaboracións público-privadas, como ese fracasado Hospital Álvaro Cunqueiro ou as autovías, tal e como demostran os informes do Consello de Contas, pero en todo caso, que fixeron vostedes tamén nestes anos cos servizos públicos? Que fixeron coa sanidade, por exemplo? Para mostrar un botón, atención primaria, máis de 1.900 millóns de euros recortados en atención primaria durante os anos do seu goberno, que explica que haxa que agardar ata 10 días por unha consulta ou que haxa neste país nenos e nenas sen unha pediatra. Ou que pasa no ensino, que acaban de comenzar as clases, pois un propio informe do Consello de Contas deixou ben as claras que entre 2009 e 2019 recortaron vostedes 2.500 profesores e profesoras neste país. Iso é o que explica ter un ensino que aínda non se recuperou dos seus recortes e que por iso vai ir o próximo sábado a unha gran movilización en defensa do ensino público neste país. Así teñen vostedes os servizos públicos mentres triplicaron a débeda deste país. Unha hipoteca para futuras xeracións e para futuros gobernos. Polo tanto, é unha absoluta manipulación dicir que unha quita da débeda de máis de 4.000 millóns de euros non suporá un beneficio para Galiza, porque é evidente que sí, e ademais é evidente que están a manipular esta cuestión e que cada vez teñen menos argumentos en riba da mesa. Saben vostedes que o seu goberno gasta este ano, este exercicio orzamentario 2025, máis en pagamento da débeda do que en toda a Consellería de Política Social. E saben vostedes que se o Estado asume a súa responsabilidade e asume unha parte, un terzo desa débeda, vai ser o Estado quen se responsabilice por unha vez dun problema que tamén causou en boa parte pola súa política centralista, e saben que cada euro que aforren vostedes no pagamento da débeda pode ir destinado a gasto social. E se agora o Partido Popular quere abrirse tamén a acabar co marco de límite de déficit, pois benvidos a ese debate. Pero en todo caso, nos insistimos, se non lles gustaba a proposta, tiveron meses para negociar. O Estado trasladoulle á comunidade unha proposta en febreiro. E que fixo o Partido Popular? Da primeira reunión levantouse para facer seguidismo da estrategia da señora Ayuso. Da seguinte reunión, vanagloriábanse de que durou 10 minutos e foi telemática. E a partir de aí, que fixo o presidente da Xunta? Non negociou co presidente do Goberno. En todo caso, iso foi unha vergonza, pedimoslle que sexa unha vergonza do pasado e que aproveiten o presente. Agora mesmo, este proxecto de lei vaise tramitar no Congreso das e dos Deputados e Galiza terá que aproveitar esta oportunidade de negociación. Polo tanto, hoxe teñen a responsabilidade e teñen a oportunidade de demostrar que teñen algo aínda de fidelidade deste país e que van antepoñer os intereses de Galiza fronte aos intereses do señor Feijóo no Estado. Demostren que obedecen a Galiza e acepten unha quita da débeda e abran unha oportunidade que este país non pode desaproveitar. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Benvidas, empresarias da Coruña. Señorías, hoxe Galicia xa ten en riba da mesa unha oportunidade histórica: liberar 4.000 millóns de euros de débeda pública. A pregunta é sincera, señorías da bancada do PP: están co futuro de Galicia ou están co cálculo partidista do señor Feijóo? A ese Feijóo que lle gusta máis a fruta que facer unha oposición á altura do Estado, como se di, que é un partido de Estado e teñen esa ansia de chegar ao poder, pois non está facendo unha oposición á altura do Estado. Por que non condea con todas as letras o xenocidio de Gaza?
orgullosas, en femenino, estamos as socialistas de Galicia de saber que estamos do lado correcto da historia, cun presidente que anuncia medidas contundentes contra o xenocidio, dando exemplo en Europa, que recordamos o que dixo as palabras de Borrell, asistimos atónitos a unha Europa que está perdendo a alma. Orgullosas de non estar do lado dos que practican a política da lameira, rebasando todos os límites ao falar de fosas comuns, insultando as vítimas do franquismo. Señorías, outro exemplo dese boicot, dese seguidismo vergoñento e lamentable do señor Rueda é negarse a aceptar a quita de 4.000 millóns de euros que é como rexeitar un premio de lotería. Hoxe o PP ten que elixir entre Feijóo ou Galicia, e non hai volta de folla. E aquí está a clave. Esta condenación non é un agasallo, é unha oportunidade de facer política útil para Galicia, lonxe da lameira. E temos unha proposta que é unha histórica e marca unha xeración. A proposta do Goberno de España supón condonar máis de 83.000 millóns de euros de débeda pública a todo o Estado, ás comunidades autónomas de réxime común, dos cales 4.000 millóns serán correspondentes a Galicia. E non estamos a falar dunha cifra abstracta, estamos a falar de sanidade pública, de escolas, de residencias, de dependencia, estamos a falar do futuro. O que ofrece o Goberno de España é claro, 4.000 millóns de euros de débeda pública que xa non será galega, que non é incompatible con falar, con negociar do sistema de financiación autonómica, poñendo Galicia no corazón e na cabeza, atendendo, claro, as singularidades galegas como nacionalidade histórica que somos. Implicará unha reducción inmediata do risco financeiro da Xunta e un alivio das amortizacións anuais da débeda, que significa aforro dos intereses sempre que se cumpra a regra de déficit, que evidentemente Galicia non cumpren, que se dixo Airez, non polo lado dos gastos, senón polo lado dos ingresos, coa política irresponsable de recaudación fiscal que practica o Goberno do PP, que leva 17 anos na Xunta. Podemos entender que unha familia, se lle quitan un tercio da súa hipoteca, do piso que está a pagar, amortiza intereses ou amortiza capital. Evidentemente, eso é aforro. E fronte a isto, que fai o PP? Excusas e máis excusas e, sobre todo, seguidismo de Feijóo. E dígolle máis, cando este anteproxecto de lei orgánica chegue ao Congreso, será moi difícil de explicar porque os deputados e deputadas galegas que se senten na bancada do Congreso pois votan en contra de que a Galicia se lle condone 4.000 millóns de débeda. Como lle van a mirar a cara os veciños e veciñas que representa cando regresen a Galicia? E miren os datos, son moi clariños. Hai un problema de débeda. Desde que están no goberno se triplicou. En 2009 eran 4.900 millóns, agora máis de 12.000. Pagamos máis de 1.700 millóns de euros en xuros desa débeda, que supón o orzamento da Consellería de Política Social. A quita supón borrar 1 de cada 3 euros de débeda. E grazas ao criterio de poboación axustada que se aplica nesta proposta do Goberno de España, pois terás en conta as singularidades do avellantamento e tamén a dispersión xeográfica de Galicia. Pero, como dicía, non é só o que temos que mirar o lado dos gastos, tamén o lado dos ingresos. Esta é unha balanza en equilibrio. E o señor Rueda, ademais de practicar un seguidismo obsceno, é irresponsable na súa política fiscal. Por qué? Porque lle perdoa impostos os máis ricos, mentre recorta e privatiza servicios públicos. Vamos a dar datos. Os patrimonios máis altos de Galicia acumularon case 9.000 millóns de euros máis nos últimos anos. Un 8% dos máis ricos de Galicia concentra o 76% do patrimonio total dos fogares. E vostedes do PP seguen falando de bons xestores, cando o que fan é deixar que uns poucos gañen máis a costa da maioría dos galegos e das galegas. Eu tamén falaba hoxe pola mañá do artigo 12 da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria. Eu tamén sei ler ese artigo. E no apartado cuarto, que di? No apartado cuarto di que as comunidades autónomas que asuman competencias normativas de autogoberno fiscal poderán incrementar as reglas de gasto público. Para que todos o entendamos,
Se Galicia asume máis autogoberno fiscal nos tributos cedidos polo Estado, o imposto de patrimonio, o tramo do IRPF, o imposto do doazóns, pois evidentemente poderá gastar máis en servicios públicos básicos. Recuperación da atención primaria, sanidade pública, atención do profesorado dos nenos con necesidades educativas especiais, un SAF digno e unhas residencias públicas dignas, señorías. Esa realidade o demais son contos e non se confundan, intentan enganar, pero isto non é un traxe a medida para Cataluña. As comunidades autónomas máis favorecidas, pois, están gobernadas polo Partido Popular, pois, en termos absolutos, Andalucía é máis beneficiada, 18.900 millóns, e per cápita as máis beneficiadas son Andalucía, Valencia e Murcia. E por outra parte, quero ser clara co BNG. Levamos semanas escoitando que esta quita foi negociada por BNG. Pois ben, imos dicilo con claridade, non é certo. Se o modelo que se aplica a todas as comunidades en réximo común, tamén negociaron vostedes a quita de Murcia, ou a de Aragón, ou a de Castela-A Mancha. Non, señorías, non. O que vostede pactaron no 2023 no acordo de investidura foi pedir medidas compensatorias se había condenación diferenciando as comunidades autónomas se acudiran ou non ao FLA. O resto é propaganda. E o máis grave da súa contradición é que, por un lado, defenden con razón aceptar a quita de 4.000 millóns de euros nun sistema solidario, equitativo, xusto, pero, por outro, piden un concerto económico que suporía sair dese sistema común e solidario e quedar aillados, además de ser ruinoso para Galicia. É dicir, o BNG defende unha medida que reforza a solidaridade territorial e, ao mesmo tempo, pide un modelo insolidario. Por iso, señorías, as conclusións son moi claras. O primeiro, o PP está disposto a sacrificar 4.000 millóns de euros por seguidismo de Feijóo. Iso será un erro histórico. 2, o BNG presumo de que non o fixo e, ademais, propón modelos que serán letais para Galicia. Iso é incoherencia. E o PSOE, o PSDG, ofrece pois unha medida seria, unha medida legal, unha medida xusta, unha medida solidaria. O PPDG e o señor Rueda, o frente, teñen que escoller Feijóo ou Galicia. Se votan en contra desta medida no Congreso, cometerán unha traición a Galicia que quedará gravada na memoria colectiva. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Sanz. Ben, grazas, presidente. Boa tarde, señorías. Señora Presas, nunca podería imaginar que veríamos unha iniciativa na que o BNG sexa máis sanchista que o propio señor Besteiro. Veñen aquí dicindo que estamos ante un acordo beneficioso para todas as comunidades autónomas, cando a realidade é que esta proposta de quita non deriva dun acordo negociado co conxunto das comunidades e incluso algunha delas, como por exemplo Galicia, sairá prexudicada. Estamos ante unha tomadura de pelo. Estamos ante un vais dos peaxes que Sánchez ten que pagar por ter sido investido presidente. E voulle lembrar, porque fala do acordo adoptado no DEA no ano 23, non manipule, por favor, o que se firmou, aprobou por unanimidade foi que, no caso de condonación ás comunidades que se adheriron ao FLA, que se compense equitativamente ás comunidades que non o fixeron. E nós consideramos, como vou explicar, que esta oferta de condonación da débeda non é en absoluto equitativo. Ben. Señorías do BNG, vostedes que sempre presumen de poñer os intereses de Galiza por enriba dos intereses dos partidos, resulta que son os máximos defensores dunha quita trampa, como consecuencia da cal cada galego acabaremos pagando máis débeda da que temos na actualidade. Mire,
Que aquí o señor Basteiro, co papelón que fixo esta mañá, defenda este sistema, pois pouco nos asombra, porque xa sabemos que o seu papel se limita a ser unha sucursal do sanchismo en Galicia. Pero que agora o partido da señora Pontón pretenda ser máis papista que o Papa e máis servilista ante Sánchez que o propio PSDG é, como mínimo, sorprendente. Porque vostedes, señorías da oposición, respecto da quita, non dixeron unha soa verdade. Como o tempo moi limitado, eu se lle vou contar hoxe 3 mentiras. Primeira mentira. Mentiron cando afirmaron que estábamos ante unha condonación da débeda. Vostedes saben que iso é falso. A débeda non se condona, non desaparece, non se volatiliza. A débeda que se fai se cambia, a débeda se cambia de mans. Pasa das comunidades autónomas ao Estado. E todos os españois, incluídos os galegos, pagaremos a débeda dos cataláns, débeda xerada polo derroche independentista. Non nos cansaremos de repetilo, porque vostedes están enganando os cidadáns. E que mellor exemplo dese engano que o recente exemplo da ministra de Hacienda ou da ministra portavoz dos socialistas en Madrid, cando dixeron, ambas ministras, que familia española, no seu sano xuizo, dixo a señora Montero, se lle plantea unha condonación de parte da súa hipoteca, diría que non. Pois, por suposto, ningunha. O que pasa é que a señora ministra se lle olvidou dicir que esa familia responsable se lle perdoa parte da súa hipoteca, pero vai tocar asumir a hipoteca dun veciño que gastou sen control e que é dun importe superior a que esta familia tiña. Señora ministra, quen voluntariamente quere asumir unha hipoteca maior da que tiña porque outros gastan irresponsablemente? Pois xa yo digo eu, ninguén. Sánchez invita, pero pagas ti. Segunda mentira. Cantas veces temos escoitado aquí aos grupos da oposición, hoxe mesmo, que aceptar esta quita implicaría que Galicia disporía de 4.000 millóns de euros de recursos adicionais. Iso non é certo. Esta quita trampa non implica maior capacidade de gasto. Trátase dunha operación exclusivamente financeira e o que se aforra de débeda non xera maior marxe de gasto para outras políticas públicas. Quizáis este sexa o maior dos bulos que temos escoitado respecto á quita trampa. Estamos ante unha actuación insólita dos grupos da oposición que supoño que o fan para enganar a poboación e convencela de que esta operación non é o que realmente é, un pacto político cos independentistas cataláns. Trátase, conscientemente, de crear un relato confuso e incierto ante a opinión pública que non ten por que coñecer os temas técnicos e se lle traslada a idea, repito, falsa, de que menos débeda podería conlevar maior gasto. Ben, xa vimos esta mañana ao propio señor Besteiro defendendo este bulo. Está claro que ou non se entera, non sei, o que intencionadamente contribúe a esta estrategia de confusión. El saberá por que actúa así. Pero este non é só o señor Besteiro, tamén a señora Pontón a semana pasada chegou a afirmar que aceptar esta quita significaría ter máis recursos, nada máis e nada menos para atender necesidades sociais, recuperación de lumes, vivenda, sanidade, educación ou para facer fronte ao despoboamento rural, pecho comillas. Señora Presas, vostede foi máis prudente que a señora Pontón e xa no último pleno e hoxe mismo recoñeceu que de 4.000 millóns de euros nada de nada e dixo que como moito se poderían reinvertir os euros que se aforren en intereses. Pero iso tampouco é así. Así que, por favor, señorías da oposición, deixen de percorrer Galicia espallando unha mentira. Como dixo hoxe o presidente Rueda, eu non lles pido que nos crean a nós. Pídolle que crean o Ministerio de Hacienda, artigo 12 da Lei de Orgánica de Estabilidade Presupuestaria, que está colgado no documento que acompaña o anteproxecto que se aprobou no Consello de Ministros, que di na súa páxina 7, xa lle leu o presidente, pero vou a repetir eu tamén. Artigo 12. Impide da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, impide que o aforro de intereses producido pola reducción de débeda poida ser empregado en incrementar o seu gasto. Impide incrementar. Queda claro, non? Pero, se non me creen a mí, non creo ao presidente Rueda, non creo ao Ministerio de Hacienda, pois poden crear a AIREF, que di nunha nota informativa que, en consecuencia, este ahorro non modifica o cálculo, sin excepcións, señora Iglesias, este aforro non modifica o cálculo da regla de gasto e, polo tanto, non xera maior marxe de gasto en outras políticas públicas. Queda claro, pero se non lles vale ni a AIREF ni todo isto que lle digo, pois leen a prensa, que na prensa tamén está. O anteproxecto da quita da AIREF desmiente a Sánchez e a Montero, literal, o aforro non pode ser máis gasto. Es que eu non sei como máis se lle podemos explicar. Eu penso que queda claro que estamos ante argumentos contundentes, non interpretables nin opinables. Estamos ante o mandato claro dunha lei, así que, por favor, deixen de enganar. Onde están os 4.000 millóns de euros, señor Besteiro? Onde están os 4.000 millóns de euros, señora Pontón? Ben, por último, terceira mentira.
Tampouco explican que estamos ante un negocio ruinoso porque Galicia tería que asumir 600 millóns de euros de débeda de outras comunidades autónomas. Isto implicaría algo que xa explicamos moitas veces, pero faremos todas as que faga falta. Cada galego, con esta oferta, se lle reduce a débeda en 1.477 euros, pero a asunción de débeda que temos que facer de outras comunidades autónomas asumiríamos 1.702 euros de débeda estatal. En definitiva, con este suposto negocio da quita trampa, cada galego nos endebedaremos en 225 euros máis. E por se isto fora pouco, tamén sabemos que o cálculo se nos deu un 4,8%, non sei moi ben por qué, por debaixo da poboación, que somos un 5,5%, ou por debaixo da poboación axustada, que somos un 6,7%. Mirémolo, como mirémolo para os galegos, este é un negocio ruinoso, xa que as comunidades máis beneficiadas teñen unha condonación por habitante axustada un 67% superior á nosa. Señora Presas e señora Iglesias, como explican isto? Se vostedes apoian esta discriminación, terán que explicar por que o fan. Por que veña aquí a defender sen rubor unha quita trampa deseñada co cálculo que máis perxudica a Galicia. Non apoiaremos esta iniciativa e apoiaremos ao Goberno galego que presentou alegacións anteproxecto e tamén se decide tomar calquera medida, como, por exemplo, acudir á vía judicial, o que se necesite para defender a Galicia deste atropelo. Remato xa deixando claro que os populares galegos non nos someteremos ás exigencias do independentismo catalán e da folla de ruta do seu xantaxe a Sánchez. Folla de ruta que pasa pola aprobación da chamada condonación da débeda, como paso previo á aprobación do cupo catalán e da financiación singular para Cataluña, que será a excusa perfecta para sacar a esa comunidade do sistema ordinario, de xeito a que a débeda que eles contraeron a terminemos pagando todos os españois, os galegos tamén, e ademais deixen de contribuir ao sostentamento deste país. Votaremos en contra desta iniciativa con total convencemento. A condonación da débeda é unha condenación ao contribuinte do resto de España para sufragar a República ensoñada polo independentismo catalán. Non cabe maior impunidade, ilegalidade e traición por parte do Goberno de Sánchez, pero máis triste que a señora Pontón e o seu partido se preste a esta trama. E vostedes que tan nacionalistas galegos din ser, o que están facendo é defender os intereses de Cataluña por enriba dos intereses de Galicia. Moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Presas. Grazas, presidente. Ben, co Partido Socialista vou perder un minuto e xa me queda dito para o resto de debates que nos queden por diante neste período de sesións. Eu sei que é difícil de entender para un partido acostumado a recibir ordes de Madrid, pero que guía as actuacións do BNG é bastante claro. O BNG defende Galiza contra o egoísmo do centralismo. É así de claro e nós non nos equivocamos. Nós non nos equivocamos de inimigo. Hai que en sí e o resultado é que cada vez máis xente confía na forma de entender a política que temos no BNG. Ben, señora Sanz, dixo unha verdade, que a quita da débeda é unha peaxe que ten que pagar o Partido Socialista por ser investido. Por fin entendeu que o BNG negociou o seu voto de investidura a cambio de cuestións positivas para Galiza. Por fin o entenderon. Por fin o entenderon. Agora, só falta que recoñezan o lóxico e evidente que a Galiza vai ir mellor cunha quita da débeda que sen ela. Cal é a cuestión? Que vostedes estiveron anos e anos argumentando que se había unha quita ia ser só para Cataluña. Spoiler, non foi así. Despois argumentaban que ia ser só para as comunidades que aderiran ao FLA, que vostedes non aderiron, pagaron máis, e quen foi o inventor do FLA 1 e 2, o señor Montoro, agora investigado por corrupción. En fin, en todo caso, iso non pasou tampouco. O BNG cumpriu con este acordo do debate de investidura e negociou para que Galiza estivera incluída, para que as comunidades que non aderiron ao FLA non foran penalizadas nunha negociación da quita da débeda. Eu pregúntome por que vale que o Estado se endebede para financiar as radiais madrileñas ou rescatar a banca e non vale que se endebede para aliviar a carga de débeda que vostedes triplicaron. Se eu teño 20 euros
que pagar todos os meses ao banco e de súpeto hai alguén que vai asumir eses 20 euros, pois poderei reinvestir os 20 euros que a destinar noutras cuestións. Ninguén do BNG dixo aquí que nos foran ingresar un cheque multimillonario de 4.000 millóns de euros. E outra vez volvo a dicir, queren ter arredor de 4.000 millóns de euros máis para investir neste país? Pois cambien vostedes de modelo e defendan que Galiza xestione directamente os seus recursos económicos e os seus impostos con modelo de concerto e negocien despois canto se lle devolve o Estado. É así de sinxelo. Os expertos en condonar son vostedes condonando sempre impostos os máis ricos. E xa agora, de repente, están descubrindo que hai un problema co límite de déficit do marco de estabilidade e que foi históricamente o Bloque Nacionalista Galego a única forza política deste país que se opuxo a iso. Negocien vostedes co Estado poder ter máis recursos. É así de sinxelo, é así de sinxelo. Polo tanto, nós insistimos unha vez máis por responsabilidade política con este país. Non hai ninguén que lles compre que lle vai ir mellor a Galiza sen aceptar unha quita que aceptándoa. Polo tanto, é o momento de que rectifiquen, de que entren en razón, de que disimulen un pouco durante a tramitación no Congreso das e dos Deputados e que cheguen a un acordo polo ben de Galiza. É incrible pensar que haxa gobernos do Partido Popular dispostos a traizoar os intereses deste país simplemente pola estrategia cutre electoralista do señor Feijóo. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular por iniciativa de doña María Deza sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe realizar ao Goberno Central referidas ao traballo conxunto entre o Estado e as comunidades autónomas no que atinxe a política de vivenda. Presentáronse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Deza. Grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. O acceso á vivenda constitúe un dos principais desafíos sociais que afectan a milleiros de españois e tamén a galegos. Trátase dunha cuestión sensible que require unha planificación seria, estabilidade normativa, financiamento suficiente e, sobre todo, cooperación leal entre administracións. En este contexto traemos hoxe esta iniciativa que reivindica precisamente esa cooperación guiada polo diálogo institucional e o consenso. Unha iniciativa que procura a aprobación dun novo plan estatal de vivenda, porque a día de hoxe, a piques de rematar o anterior, a Xunta segue sen ter un borrador do mesmo. Porque Galicia, a pesar das falsidades difundidas, como por exemplo polo alcalde da cidade olívica, non renuncia a chegar a un acordo ao respecto do financiamento do novo plan estatal, tal e como veu reiterando o Executivo galego en numerosas ocasións. En este sentido, xa se mantiveron varias reunións e intercambiáronse numerosas cartas co Ministerio, nas que desde o primeiro momento manifestouse pola Xunta de Galicia o interese por acceder aos fondos do plan estatal. E que dúas demandas se trasladaron desde Galicia, que, por certo, non acaban de cumprirse. Pois, primeiro, coñecer o borrador novo plan, cuestión que interpreto que a todo o mundo lle parecerá lóxico, e segundo, que se convoque a conferencia sectorial coas comunidades autónomas. Porque a falta de información respecto do novo plan estatal de vivenda 2026-2030 pon en risco as necesarias actuacións que, no seu caso, deben de levar a cabo as comunidades autónomas. Por iso, ten todo sentido reiterar a petición de información detallada sobre os diferentes aspectos do futuro plan de vivenda, que a Xunta aceptaría cofinanciar co 40%, tal e como propón o Goberno de España. E fronte ao silencio, a Xunta non permanece de mans cruzadas. Perante a falta de información do Goberno Central, o Goberno Autonómico remitiulle as propostas de Galicia xa o pasado mes de decembro para o novo plan estatal. Entre outras, propoñíase un marco común e flexible, financiación acorde co esforzo inversor de cada comunidade autónoma, cofinanciación das vivendas de promoción pública en réxime de venda e alugueiro, axudas á rehabilitación, á conservación, á accesibilidade e á mellora da eficiencia enerxética,
axudas para vivenda protexida para promotores e cooperativistas en alugueiro e tamén en venda, axudas a particulares para a mobilización das vivendas baleiras, a cesión gratuíta de vivendas e solos da Sareb e a revisión da lei polo dereito á vivenda e da normativa fiscal. Miren, a semana pasada, na famosa entrevista emitida na TVE, o presidente do Goberno pedía a cooperación dos concellos e das comunidades autónomas para resolver os problemas da vivenda. Nesa mesma entrevista, Sánchez asegurou que o Executivo Central está a poñer as estadas para resolver as dificultades ao acceso á vivenda tanto en alugueiro como en propiedade. Pero de verdade isto é así? Vayamos aos datos. Se poñemos o foco no mercado residencial, vemos como se mantén a escalada de prezos. Segundo o índice de prezos de vivenda publicado polo INE, o prezo de venda libre en España creceu un 12,7% interanual no segundo trimestre do 2005, o maior incremento desde 2007. Así mesmo, o déficit de vivenda acumulado en 4 anos ascende a unhas 515.000 vivendas, cifra que crece ata 600.000 se se consideran as vivendas terminadas. Respecto á oferta de vivenda no mercado alugueiro, a Federación Nacional de Asociacións Inmobiliarias advirtiu que o inventario da oferta de venda do alugueiro de longa estancia caeu un 36,3% ao longo do ano 24, mentres que a demanda creceu a un ritmo dun 26,28%. En 2024, o total de inmobles comercializados en réxime de alugueiro en España foi de 734.662, unha reducción de máis de 120.000 vivendas en tan só 2 anos. E para este ano 2025, a previsión é que a cifra siga diminuindo. Ademais, desde a introdución da Lei de Vivenda, os precios dos alugueiros subiron máis do 26%, superando por primeira vez os 1.000 euros de media. Todos estes datos demostran que Sánchez non estaba contando a verdade. Son consecuencias dunha normativa intervencionista que pretende resolver os problemas mediante imposicións e limitacións, que o único que ocasionan é unha reducción na disponibilidade da vivenda. E non falemos das 183.000 vivendas públicas prometidas polo señor Sánchez, obxectivo que pretendía lograr combinando actuacións do Ministerio e da Sareb. Porén, segundo os datos facilitados polo propio Goberno, a finais do 24, soamente se acadou o 5% do prometido. Ese é o resultado despois de 8 anos de políticas impulsadas polo Goberno do señor Sánchez e 2 anos despois da entrada en vigor da Lei de Vivenda Estatal, que era prometida que iba a conter os prezos, garantir o acceso á vivenda, ampliar o parque de alugueiro e protexer os inquilinos. Pero os datos son os datos e nada máis lonxe da realidade. O señor Sánchez decía, cando se aprobou esta lei, que la vivienda deja de ser un bien de lujo y se convierte en un derecho, política útil para la mayoría. E desde aquí eu digo, menos mal que se trataba de política útil. E fronte a esa política útil, que cada vez dificulta máis o acceso á vivenda, aquí en Galiza o Executivo galego triplica neste exercizo o orzamento destinado á vivenda. No que vai de legislatura están en marcha máis de 2.800 novas vivendas públicas. Adquiríronse e rehabilitáronse no marco do programa Rexurbe máis de 90 inmobles. Creouse a sociedade Bipugal, que xa avanza no seu reto de construir 2.350 vivendas de promoción ante 2028. Aprobáronse medidas excepcionais e temporais, aplicáveis ata finais de 2028, como que as vivendas de promoción pública adquiren a condición de obra de interese xeral, de tal forma que permitirá axilizar os procedementos. Elimínase trabas para a conversión de baixos en vivenda, facilítase o remate de obras inacabadas e moitas outras medidas tamén tributarias. Estás a promover tamén o novo programa de mobilización de vivendas baleiras Fogar Vivo para incentivar a entrada no mercado do alugueiro de vendas de titularidade privada con renda accesible. Ademais, estás a traballar cos concellos na cesión de solo urbano consolidado para a execución de vivendas. Grazas a estas cesións, disporase de solo para máis de 850 novos fogares. Redobraron os esforzos para desenvolver solo no que se poderán construir 25 novas vivendas máis nos próximos anos. Lanzouse o novo Fondo de Cooperación para financiar sen xuros a construcción de nova vivenda protexida. E por medias de axudas para a rehabilitación de vivendas de titularidade municipal, colaborase tamén cos concellos de menos de 30.000 habitantes para incrementar o seu parque público de vivenda para alugueiro. En definitiva,
fronte a unha política intervencionista do Goberno central que pode calificarse de todo menos útil, unha política que procura garantir un acceso real ao principal ben das familias, o acceso ao seu afogar. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Quen do Grupo Parlamentario Socialista? Grazas, presidenta. Boa tarde a todas e todos. Corresponde á Xunta de Galicia a competencia exclusiva en materia de vivienda. Sempre é bueno lembralo. Moito se falou esta mañá de competencias. Competencia a de vivenda esquecida e non exercida durante 16 anos polos gobernos do PP. E agora chegan as presas. E, como sempre, os culpables son os demais. Tamén esta mañá demostrou o presidente do Goberno. En suma, facendo abandono das competencias exclusivas. A vivenda é un dos maiores retos aos que se enfronta Galicia. É certo, o acceso á vivenda digna é un dereito constitucional que o Goberno galego debe garantir. Os gobernos do PP, Feijóo e Rueda levan moitos anos sin un compromiso real pola vivenda pública, sen planificación, en un abandono institucional que na práctica supón unha renuncia deste goberno galego a exercer unha política de vivenda que necesita a sociedade galega e que debe ser máis ambiciosa. Galicia, como consecuencia dos 16 anos do goberno do PP, carece dun parque público de vivenda que se asuste ás necesidades da súa poboación. Países europeos contan cun parque público que está entre o 15 e o 25% de vivendas. Galicia, consecuencia das políticas do PP, figura nos últimos postos de Europa, moi por debaixo do 5%. A realidade é incontestable, a pesar dos datos da señora Deza. Fai non tanto, uns meses, 18.000 familias galegas estaban en lista de espera por unha vivenda pública. En moi poucos meses, a cifra de hoxe é de 22.000 familias. Este incremento, en moi pouco tempo, débese a que cada día esa lista incrementase en 18 solicitudes novas. E, mentres tanto, os prezos do alugueiro e a adquisición da vivenda dispáranse día a día, facendo imposible o acceso á vivenda para a gran maioría, ante a pasividade do goberno Rueda fracasando estrepitosamente. Propostas dos socialistas como Banco Público de Alugueiro que poderían ter efectos inmediatos, como ocorreu noutras autonomías, son desprezadas polo goberno da Xunta. O goberno de Rueda, señora Deza, non practica a colaboración institucional. O PP galego é unha sucursal de Génova e non prioriza os intereses de Galicia. A súa estratexia política está dirixida polos objetivos e ordes de Feijóo. Ordes e obxectivos que non son os de Galicia. A confrontación partidaria levada ao extremo supón unha renuncia de recursos para Galicia e é, en materia de vivenda, un dos mellores exemplos, porque a competencia que corresponde ao goberno galego se leva a cabo coa importante achega de fondos orzamentarios do goberno de España, lle recordo, señora Deza, o 66%. Algo que aquí ocúltase e non se recoñece. Para falar de política de vivenda, o goberno galego debe esquecerse das ordes de Feijóo.
A demostración de todo isto produciuse no mes de xuño, con motivo da celebración da Conferencia de Presidentes. O Goberno de Pedro Sánchez propuso un novo Plan Estatal de Vivenda 2025-2028. Propuso, sí, señora Deza, e foi aprobado nesa Conferencia de Presidentes. O problema do PP de Galicia e de toda España é que xa tiñan prefijada posición era de boicotear calquer debate. Días antes decidíano. Nesa estrategia de Feijóo que seguen vostedes a cegas en toda España e tamén aquí. E pregunto, esa confrontación partidaria que presuizo lle supón aos galegos? Pois renunciar aos recursos que o Goberno do Estado propón achegar. No caso de Galicia, o presidente Rueda, señora Deza, renunciou expresamente a 380 millóns de euros, que supón a construción de 4.000 vivendas públicas, un investimento que multiplicaba por 2,5 o plan anterior. É dicir, cumprir as ordes de Feijóo suponlle a 4.000 familias galegas quedarse sin vivenda pública. Unha irresponsabilidade, outra máis das actuacións deste Goberno que prexudican gravemente a sociedade galega por confrontar só con Pedro Sánchez, o único obxectivo do PP neste Parlamento, como demostran as estatísticas das iniciativas propostas por vostedes nesta legislatura e que recollía a prensa fai unos días. Porque sí que hai novo plan de vivenda 2025-2028. A proba está que Euskadi, Navarra, Canarias e Asturias aceptaron esos fondos para a construción de vivenda. Frente a isto, Galicia renunciando, como dicía, a 380 millóns de euros e a 4.000 vivendas. Un novo plan de vivenda que non só achegaba fondos, tamén incluía medidas estructurais e asunta co catecismo do PP e por motivos estrictamente de partido renunciando a fondos estatais. Miren, reclaman na súa proposta colaboración institucional, precisamente a que vostedes non practican. Reclaman reunións e os socialistas estamos de acordo, pero para que as reunións, señora Deza? Para que? O problema é que unha vez convocadas esas reuniones, o PP de Feijóo boicoteas. E vostedes, PP galego e o Goberno da Xunta siguen cos ollos pechados esas ordes. E antes de sentarse nesas reunións que piden, xa anuncian o seu desacordo e boicot aos acordos. Todo iso, inclusive, antes de escoitar o que se propón. Miren, a nosa emenda de modificación é moi clara. Hai, afirmo categóricamente, proposta formal do Goberno de España, cifrada en 380 millóns de euros para Galicia, que supón 4.000 vivendas. E instamos en esa modificación, en esa emenda, a Xunta a que acepte expresamente esa achega. Non hai que pedir proposta, como din vostedes, no punto 1, porque xa está. E a partir de aí, parécenos moi ben, os puntos 2, 3 e 4. Reclamar consenso? Por suposto, diálogo, tratamento equitativo e todas as reunións que sean necesarias, de acordo, pero son vostedes quen deben empezar a practicar o que piden neses puntos, porque ata agora suspenden en levarlos a cabo. Pregunta final: como é posible que nesta emerxencia habitacional que sufre Galicia, o Goberno galego renuncie a 380 millóns que supoñe a construción de 4.000 vivendas públicas? Responda, señora Deza. Grazas. Muchas gracias.
Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Fernández Gómez. Boa tarde. Esta iniciativa do Partido Popular en materia de vivenda representa a perfección unha forma de facer política na que están instalados, onde todo vale para servir ao partido. Ten todos os ingredientes do modus operandi do Partido Popular. O primeiro é seguidismo a Génova, aínda que iso supoña transitar por un calellón sin saída, e aos feitos me remito. O 6 de xuño celébrase unha conferencia de presidentes onde hai un tema principal que xira ao redor da vivenda. Nesa conferencia o Goberno do Estado traslada unha proposta de mínimos que xira principalmente sobre unha idea moi básica, que é pactar de cara ao novo Plan Estatal de Vivenda un aumento do orzamento, e ese día Rueda asiste a esa conferencia de presidentes, pero non como un presidente dos galegos e das galegas, senón que foi ali a interpretar o papel de varón de Feijóo, porque despachou esa proposta simplemente cunha negativa, sin máis explicación, sin explicarlle nada á sociedade, cando se trata, ademais, dun dos temas que máis preocupa, para pasar, eso sí, inmediatamente a sumarse aos outros líderes do Partido Popular a facer dese encontro unha petición de adianto electoral. Rueda acudiu a cumprir coa xenda, cos intereses partidistas do Partido Popular, pero non a buscar unha solución aos problemas da nosa sociedade. Porque ante unha situación de crise habitacional é absolutamente inxustificable rexeitar de plano, como fixeron, un incremento do investimento na política de vivenda, especialmente destinado á creación de vivenda pública e protexida. E é importante neste debate falar de cifras, porque a que lle dixo non o actual presidente da Xunta? Dixo non á proposta de que a Xunta invista 24 millóns de euros máis ao ano nese plan de vivenda e que o Estado aporte pola súa banda 25 millóns de euros máis ao ano en Galiza nese plan. É un aumento positivo, pero que tampouco supón un esforzo desmedido, tal e como pretende dar a entender por parte da Consellería, que manexa un orzamento, recordemos, anual de máis de 500 millóns de euros. Aquí o problema non é a cuantía, senón o feito en sí de investir máis, porque para o Partido Popular a crise da vivenda non se pode abordar con máis recursos públicos, senón coas receitas que impuxo a Xunta nos orzamentos do ano pasado, que son a quen especule con inmobles enteiros, exencións fiscais, que se hai sentencias xudiciais que obrigan a partir de agora a pagar impostos, exencións fiscais, e novamente máis e máis rebaixas nos impostos de transmisión. En definitiva, a receita do Partido Popular é reducir a capacidade de investimento público da Xunta en beneficio de quen máis ten e de quen fai negocio coa vivenda. Pero nas propias filas do Partido Popular son conscientes de que soster esta política de recortes en vivenda é impopular nunha situación tan crítica como a actual, e sobre todo que o IGUS ten unha dependencia total e absoluta dese plan estatal, porque vostedes se limitaron precisamente a ser meros xestores dos programas estatais sin desenvolver as súas competencias. Por iso, pasado o momento de interpretar o discurso oficial de Génova un mes despois desa conferencia de presidentes, o Goberno da Xunta envía a Madrid ao director do IGUS a un encontro bilateral co director general de Vivenda e Suelo. E desa reunión públicase por parte da Xunta unha escueta nota de prensa na que a Xunta anuncia coa boca pequena que sí que van a aceptar o aumento orzamentario proposto na conferencia de presidentes de xuño. Menuda autoenmenda, señorías do Partido Popular, enviar un mes despois a un director xeral a aceptar o que o propio Rueda nesa conferencia de presidentes rexeitaba con tanta vehemencia. Pero, sobre todo, menuda demostración de que o presidente da Xunta non traballa polo interese dos galegos ou das galegas e que só dá a cara para exercer de ventríloco de Génova e de peón na xenda política de Feijóo en Madrid, porque podía ter ido a esa conferencia para intentar acadar un mellor acordo de investimento en vivenda e foi única e exclusivamente a facer seguidismo, eso sí, ademais, con posterior humillación. O segundo ingrediente que aportou o PP a este debate é a mentira, porque nesa conferencia de presidentes, ademais da cuestión orzamentaria, puxose enriba da mesa o feito de poder pactar unha serie de medidas que reforzaran o carácter social dos investimentos. E o máis importante que se debateu era establecer a calificación permanente de toda a vivenda protexida. E o presidente da Xunta asegurou nesa reunión e na rolda de prensa posterior que isto Galicia non precisaba de asumilo
porque xa o estaba aplicando cando non é certo. A cualificación permanente en Galiza só se aplica ás vivendas de promoción pública ou aquelas vivendas de protección autonómica que se construan nun solo desenvolvido por promotor público. Nas restantes, o período de cualificación son 30 anos en caso de venda e incluso quedan reducidos a 15 anos de protección si se destinan ao lugar. E constame que o señor Rueda foi advertido do seu erro, pero que o Goberno galego continúa unha e outra vez repetindo esa falsidade, polo que entendemos que son plenamente conscientes de que están empregando a mentira como forma de facer política. E sabemos que a mentira xa non ruboriza ninguén neste lado do hemiciclo, pero ainda así hai que recordarlles que temos debatido iniciativas do Bloque nesta Cámara precisamente propondo estender a cualificación permanente a toda a vivenda protexida e vostedes premian o botón vermello para impedilo. Como poden decir que eso está en vigor no noso país? Pero como poden utilizar a mentira dunha forma tan descarada? E a terceira componente que engade o PP a debate é o maltrato e un uso espurio que fai das nosas competencias, neste caso das competencias en materia de vivenda. Primeiro, porque nin as desenvolven nin as protexen cando se autolimitan a ser xestores dese plan estatal, cando votan non sistemáticamente a crear un marco propio para regular a vivenda baleira en Galicia, non a establecer un modelo propio de vivenda protexida, non a regular aquí e limitar e controlar os pisos turísticos atendendo as características específicas en como se concentran no noso territorio, non a planificar a vivenda pública atendendo a unha visión de reequilibrio e de ordenación territorial, non a crear programas de axudas propias, non a programas de emancipación, tamén cando votan non a declarar mercados tensionados e lle delegan as súas competencias aos concellos, eso sí, reservándose mecanismos para boicotealos, diñe sempre non a exercer as súas competencias, non queren exercer a capacidade transformadora que teñen como goberno. Ahora ben, no PP lémbranse delas cando hai que desviar o foco sobre cales son as súas políticas antisociais, porque vostedes non están en contra do plan estatal por querer ser agora moi garantistas coas súas competencias, sino porque non están de acordo coa liña programática. Vostedes preferirían un plan estatal de vivenda da época Rajoy, recortar un 30% do orzamento en vivenda, acabar coa vivenda protexida e moitos beneficios fiscais a promotores, especuladores e fondos de investimento. Ese é o plan que querería o Partido Popular. Dende o BNG temos claro que o Goberno do Estado ten que facilitar o proceso de diálogo coas comunidades autónomas e respetar as súas competencias, mais o que pretende o Partido Popular con esta iniciativa é, en nome das competencias, que a oposición avale unhas propostas que ademais nin tan sequera coñecemos, porque vostedes critican a falla de transparencia do Goberno central nesta negociación do plan estatal, pero que tampouco coñecemos cales son as propostas que remitiu a Xunta de Galiza en decembro do ano pasado ao Goberno central. E por iso presentamos precisamente unha emenda para que, ademais de garantir ese respeto competencial, que iso por suposto debe habelo, debatamos do contido concreto dese plan estatal e dos obxectivos que debería perseguir. O que lle exiximos ao Goberno galego na emenda de adición é que traian a debate a esta Cámara, que lle expliquen á sociedade cales son as propostas concretas que se lle está trasladando ao Goberno central dende a Xunta de Galicia, porque reclamar que o Goberno estatal atenda as propostas da Xunta está ben, pero terán que explicarnos que é o que propoñen e, sobre todo, que é o que rexeitan. Se o que vostedes queren é, como dixo Rueda na conferencia de presidentes, rebaixa de impostos e menos coartar a liberdade del mercado, que esa foi a súa gran aportación ao debate, non conten con o noso respaldo. Se o que buscan é lograr máis investimento público para ampliar o parque público de vivenda protexida, aí estaremos. Se apostan por crear unha liña de axudas para evitar a perda de vivenda cando hai risco de impago, conten con os apoios. Se apostan por máis financiación para mobilizar vivenda baleira, conten con o noso apoio. O problema é que ninguén coñece cales son as reclamacións do Goberno galego. E, ademais, acabo xa, hoxe deixan claro que non teñen ningunha intención de facelas públicas, porque nos fan unha transacción nas que nos propoñen precisamente que eliminemos da nosa emenda a petición de transparencia ao Goberno galego onde se fagan públicas esas reclamacións. Entón, isto é xa o colmo do esperpento. Presenta unha PNL para reclamarlle ao Estado que escoiten as reclamacións da Xunta e se negan a facer públicas as reclamacións da Xunta. Como comprenderán, pois non podemos votar a favor dunha posición que se nega a dar a coñecer, votar en favor da nada. Grupo Parlamentario Mixto renuncia á súa intervención. Pecha entón a voceira do
da autora da proposición non de lei, a señora Deza. Grazas, presidenta. Bueno, os dous voceiros, tanto do Partido Socialista como a do Bloque Nacionalista Galego, puxeron aquí en riba da mesa hoxe que Galicia renuncia a proposta feita polo presidente na conferencia de presidentes, pero nada máis lonxe da realidade. Voulle dar uns datos. Mire, o 6 do 6, acaba de dicir a señora Fernández, celebrouse a conferencia de presidentes autonómicos, certo é, o Goberno Central anunciou que aumentaría o gasto de venda pública e que sería unha inversión sempre supeditada a que as comunidades autónomas aportasen o 40% de financiación das actuacións. Ben, Galicia dixo que estaría disposta a aportar ese 40%, acabo de dicilo na miña intervención anterior. O que tamén quere Galicia é saber cal é o plan que propón o Goberno do Estado, porque nesa conferencia de presidentes non é certo que se propuxera ningún plan. O único que se dixo foi que había que aumentar a financiación das comunidades autónomas. E repito e reitero que Galicia sempre manifestou que efectivamente iba a asumir esa financiación. Despois desa conferencia de presidentes, o día 13 de xuño, a propia conselleira envíalle unha carta á ministra de Vivenda reiterando a petición dese borrador e unha reunión para poder tratar o tema do novo plan de vivenda. Non hubo contestación por parte dela e a contestación que hubo por parte do Ministerio foi que houbera unha reunión dos dous directores. Esa reunión que vostede aludía anteriormente, pero nesa reunión volveuse a reiterar por parte de Galicia que efectivamente se asumía ese custe do 40% da financiación e volvemos a seguir sin un borrador que nos diga cal é o plan estatal de vivenda máis que temos que asumir o 40%. Despois hubo outra reunión o día 14 do 7, unha reunión multilateral a que asiste novamente o secretario xeral de Urbanismo en a que tampouco se volveu a indicar nin cales eran as liñas de financiación nin cal era o plan estatal de vivenda. E despois desa reunión a conselleira volveulle mandar unha carta á ministra para solicitar novamente unha reunión de unha conferencia sectorial, unha reunión tamén directamente coa nosa conselleira e non hubo contestación. Por tanto, non sei a que se refire o señor Fon cando é o propio Goberno da Xunta o que boicotea as reunións o que boicotea calquer tipo de acordo, porque realmente non hai ningún tipo de acordo. Despois decía a señora Fernández que non saben cales son as propostas que lle fixo Galicia. Díxeno na miña anterior intervención. No mes de decembro, a Xunta de Galicia remiteulle ao Goberno de España para o plan estatal as proposicións que facía Galicia. E repito, esas proposicións eran un marco común e flexible, financiación acorde co esforzo inversor de cada comunidade autónoma, cofinanciación das vivendas de promoción pública en réxime de vivenda alugueiro, axudas á rehabilitación, á conservación, á accesibilidade e a mellora da eficiencia enerxética, axudas para a vivenda protexida para promotores cooperativistas en alugueiro e tamén para a venda, axudas a particulares para a movilización de vivendas baleiras, a cesión gratuita das vivendas e os solos da Sareb e a revisión da lei polo dereito á vivenda e da normativa fiscal. Que hai desta proposta? Mutis polo forro. O Goberno de España non contesta absolutamente nada das propostas que fixo o Goberno o Executivo galego no mes pasado de decembro. Despois tamén di... Ten que ir rematando, señora Deza. Remato xa. Di tamén o señor Fon que nos desprezamos as políticas que plantexan desde o Goberno de Estado, que ese plan está máis que proposto, que o único que facemos nesta emerxencia habitacional é renunciar a 380 millóns de euros. Repito, nada máis lonxe da realidade. O Goberno da Xunta de Galicia xa anunciou e requete anunciou en varias ocasións que está disposto a asumir esa financiación. E digo, respecto ás emendas que presentaron tanto o grupo do PSDG como o PSDG como o BNG, aportelles a ustedes un texto de transacción que polo que dixo a señora Fernández entendo que non o van a admitir, pero si ben é certo que volvo e insisto, se o único que quere o señor Sánchez é que Galicia poña máis cartos, Galicia pon máis cartos, pero o que quere o Goberno galego é que se pase dunha vez por todas ese borrador do plan estatal. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.
Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de dona Olalla Rodil Fernández e 2 deputados e deputadas máis sobre as medidas que debe tomar o Goberno galego co obxecto de acadar un marco orzamentario e laboral adecuado para o correcto funcionamento do Servicio de Axuda no Fogar. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular de Galicia e para defender a iniciativa ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidenta. Boa tarde a todas e a todos. Benvidas especialmente ás persoas que nos acompañan, traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, hoxe na tribuna de convidadas. Lembrarán todas as súas señorías que hai un mes tivo lugar en Galiza o asasinato de Teresa de Jesús González, traballadora do Servizo de Axuda no Fogar no Concello do Porriño. Unha traballadora dun servizo público esencial de atención á dependencia que foi asasinada mentras desenvolvía o seu traballo. Un feito gravísimo, excepcional, que puxo de manifesto da maneira máis cruel, máis dura, o que as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar en Galiza veñen denunciando desde hai anos. Traballadoras como María, como Julia, como Érica, como Felicidad, Susana ou María del Mar, que nos acompañades hoxe no debate do Parlamento. Milleiros de mulleres que acoden cada día ás casas de 23.000 galegas e galegos dependentes para atendelas, para coidalas e que van traballar nunhas condicións absolutamente precarias que non se corresponden en absoluto co enorme esforzo que prestan á sociedade galega. Saben en que condicións van traballar estas mulleres aos domicilios de 23.000 galegas e galegos dependentes? Estas mulleres salen cada día da súa casa, no seu vehículo particular, para ir ao seu centro de traballo, que é a casa da xente, nunhas condicións marcadas por un convenio colectivo caducado, vencido desde o ano 2012, hai 13 anos. Sen que a patronal se sente a negociar nin tan sequera con elas e ca súa representación sindical unhas condicións de traballo primeiro axustadas á realidade do século XXI e do ano 2025, pero sobre todo que lles garanta condicións de seguridade e de saúde laboral, ademais dunhos salarios dignos. Empresas que dominan o sector na maior parte dos casos que non se sentan a negociar porque tampouco ninguén as obriga, a pesar de estar financiadas con cantidades inxentes de diñeiro público. E non os obriga quen máis responsabilidade ten, a autoridade laboral deste país e a máxima responsable en materia de dereitos e servizos sociais que é a Xunta de Galiza. As traballadoras do SAF van cada día ao seu centro de traballo, que son as vivendas de 23.000 galegas e galegos dependentes, sen ferramentas de prevención nin protocolos que garantan a súa seguridade e protección no traballo. O asasinato de Teresa foi un golpe durísimo, unha patada na boca do estómago que debe facernos reaccionar como sociedade e que fai inaprazable o impulso de cambios legais, de cambios normativos que garantan unhas condicións laborais dignas e seguras para as traballadoras do SAF. Non podemos mirar para outro lado e a primeira administración que ten que implicarse e poñerse ao frente da situación é a Xunta de Galiza. E eu teño que lamentar que xusto hoxe, coincidindo precisamente co debate nesta Cámara desta proposición que trae hoxe o BNG, tiña lugar pola mañá unha reunión invocada polas organizacións sindicais, emprazada hai un mes pola representación dos concellos galegos a través da FEGAMP para falar precisamente da elaboración deses protocolos de protección de seguridade no traballo que veñen reclamando desde hai moitos anos as traballadoras do SAF. E saben a quen mandou a Xunta de Galiza a esa reunión? Non foi a conselleira, non foi o director xeral responsable do Servizo de Axuda no Fogar, non foi a secretaria xeral técnica da Consellería, mandaron unha xefa do Servizo de Inspección e a xerente do Instituto de Saúde e Seguridade Laboral. Esa é a importancia, a relevancia que lle dá o Partido Popular ás condicións nas que traballan esas mulleres cada día. Nin sequera na primeira reunión de traballo foi quen de ir a alguén con algo de autoridade política e capacidade de decisión da Consellería da Xunta de Galiza. Non están facendo, non están á altura do que merece este país e, sobre todo, do que merecen as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. E non é porque non teña responsabilidades o Goberno galego no Servizo de Axuda no Fogar e, en xeral, en materia sociosanitaria. Eu quero lembrar
O artigo 27 do Estatuto de Autonomía de Galiza di que corresponde ao Poder Galego a competencia exclusiva en materia de asistencia social. E a Lei de Servizos Sociais que existe neste país deposita funcións de coordinación, funcións de ordenación normativa, de homologación, de rexistro e de control dos servizos sociais do noso país, independentemente de quen teña a responsabilidade de xestionalos. E o que hai que lembrar hoxe aquí é que se deriva e se carga sobre o lombo dos concellos a xestión dun servizo vinculado á dependencia sen prácticamente recursos nin humanos, nin materiais, nin económicos para garantir que a súa prestación se fai coa máxima calidade. Desde o BNG levamos moitos anos formulando propostas para blindar e mellorar o servizo de axuda no fogar, para garantir o dereito a unha vellez digna das persoas dependentes do noso país, para garantir mellores condicións laborais e salariais das traballadoras e tamén para impulsar protocolos fronte a situacións de violencia como as que cegaron a vida de Teresa. En decembro de 2020, neste mesmo hemiciclo, en decembro de 2020, hai case 5 anos, o Bloque Nacionalista Galego defendeu unha proposición non de lei na que recollíamos precisamente dúas propostas: a elaboración de protocolos de prevención e de intervención en casos de agresión, de violencia machista ou de discriminación no ámbito do SAF e a introdución de cambios normativos que permitisen adoptar suspensións temporais, parciais ou totais do servizo nesas situacións de agresión, de violencia machista ou de discriminación, entre outros, con seguridade xurídica para todas as partes, para as traballadoras, para os concellos, para as empresas e para a propia Xunta. O Partido Popular votou en contra. Vostedes saberán por qué. Desde o BNG fixemos daquela a proposta porque as traballadoras levaban anos trasladándonos nas sucesivas reunións de traballo que mantemos con elas e coa súa representación sindical que sufrían agresións, que sofren insinuacións nos domicilios, casos de acoso mesmo sexual que teñen que asumir en solitario porque esas traballadoras van ás casas co seu corpo e soas. E o que pasa aí dentro da casa da xente, porque o seu centro de traballo non é un centro de saúde, non é un hospital, non é unha fábrica, teñen que ir coidar e atender a persoas no seu domicilio, van soas, sin ter ferramentas nin sequera para poder garantir correctamente a súa protección. É imprescindible, era o daquela no ano 2020, hoxe é urxente e inaprazable facer cambios normativos e introducir ferramentas como estes protocolos de prevención e de intervención para garantirlles condicións de seguridade no traballo a estas mulleres que, insisto, prestan un servizo público de atención sociosanitaria a persoas dependentes no noso país. As mulleres traballadoras do SAP non precisan declaracións de intencións, nin palabras baleiras, nin sequera golpes na espalda, nin moito menos que a máxima responsable en materia de servizos sociais lles diga que o único que poden facer é ir denunciar, porque eu quero lembrar que Teresa puxo en coñecemento de todo o mundo que estaba pasando. É evidente que necesitamos ferramentas que dean seguridade xurídica a todas as partes para poder actuar e garantir a protección destas mulleres. Eso é hoxe o que trae a debate e a votación o BNG nesta iniciativa, que no marco das negociacións que hai abertas coa FEGAM, o Servizo de Axuda no Fogar elabore protocolos de prevención e de intervención que teñen que ser introducidos na orde que regula o Servizo de Axuda no Fogar, publicada no DOGA, para que sexa homoxéneos en todos os concellos galegos e, sobre todo, de obrigado cumprimento para todas as partes. Para iso necesítanse recursos económicos. Para poder levar a cabo as ferramentas que prevean eses protocolos, necesítase incrementar, como levamos propoñendo tanto tempo no BNG, o módulo de financiamento do Servizo de Axuda no Fogar. E, sobre todo, incrementar a ratio de persoal non só auxiliar, sino tamén técnica, para garantir labores de coordinación e, sobre todo, de seguimento e de control en cada caso, permitindo que as traballadoras sociais que desenvolven ese traballo poidan acompañar e protexer mellor as propias auxiliares en casos conflitivos. E, por último, e o máis importante, con isto remato, a Xunta de Galiza ten unha obriga de facer valer a súa posición como autoridade laboral, pero, sobre todo, como responsable
responsable en materia de servizos sociais, como grande financiadora do Servizo de Axuda no Fogar, en sentar as empresas que fan parte da patronal do sector do Servizo de Axuda no Fogar e dos Coidados para promover unha renovación do convenio colectivo que permita garantir condicións dignas e seguras de traballo ás mulleres que sosteñen o Servizo de Axuda no Fogar. Non se pode dar palmadas nas costas ás traballadoras pregoando que son moi importantes e ao mesmo tempo mirar para outro lado mentre as explotan laboralmente. Nin é xusto, nin é democrático. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Grazas, presidenta. Señorías, boa tarde. De novo, antes de nada, saudar a todos os que nos acompañan no estrado e facer unha lembranza sentida para Teresa de Jesús, a súa familia e os seus achegados. A súa morte non tería que terse producido nunca e é responsabilidade de todos nós e de toda a sociedade que isto non volva a pasar. Nin isto, nin cousas moito máis graves. Que a integridade física, a integridade psíquica tamén de todas as persoas, pero de todos os que traballan cos nosos maiores, se vexa sempre protexida. Pero, señora Rodil, é verdad que Teresa de Jesús se queixou, que pediu amparo e que se sentía insegura, pero fixo ante a figa, ante ninguén máis. E eu paréceme que hai que poñer en valor que a FEGAN, porque hai que decir que o Servicio de Axuda no Fogar é de competencia municipal e é de competencia municipal dende que así o decidiu o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista no ano 2008 e como é de competencia municipal é axeitado que sexa a FEGAN a que poña en marcha esa mesa para analizar, estudiar e de forma urxente elaborar un protocolo que dé seguridade a todas as partes. En esa mesa, e dixo aquí o director xeral na Comisión Quinta a semana pasada, por suposto que estará a Xunta con todas as persoas e todas as dependencias que sexan necesario. E mire, a vostede non lle parecerá axeitado que os técnicos estén nesa mesa? Pois que quere que lle diga? Eu creo que os primeiros que teñen que estar é os técnicos, que terán que aportar os datos e que con eses datos serán os políticos os que tomen as decisións pertinentes. Facelo ao revés non nos levaría a ningunha solución axeitada, senón ao mellor a unha solución simplemente política. E mire, respecto do convenio colectivo, vostede sabe perfectamente que a Xunta exerceu a súa labor de mediación a través do Consello Galego de Relacións Laborais. Así mesmo, a mesa negociadora do terceiro convenio colectivo para a actividade da axuda no fogar mantivo dúas xuntanzas no ano 25. E nesta última, que tuvo lugar en marzo do 25, as partes tomaron e decidiron tomarse un período de reflexión. Son eles as que teñen que marcar os tempos e non a Xunta de Galicia. E se estamos a falar de servicios de atención aos maiores e de dependencia, pois temos que ter en conta que dende a Xunta de Galicia e dende o ano 2011 o gasto social incrementouse en Galicia máis de 3.000 millóns de euros ata acadar un 45%. Estes son os datos, e son os datos que ademais recoñece o último informe da Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais que tanto lles gusta a vostedes mencionar e que din que o gasto en políticas sociais en Galicia ten en porcentaxes o quinto máis grande de toda España. E miren, a Xunta aporta este ano
para a dependencia 700 millóns de euros. 700 millóns de euros que supón o 65% do todo o custo de dependencia, pero que tiña que poñer solo 50 segundo a lei, porque outro 50 o tiña que poñer o Goberno central. O mismo que vai a poñer ao País Vasco, pero os galegos non. Os galegos o 35% e os dependentes vascos o 50%. E que fai o BNG? Que fai o BNG en Madrid? Protestar? Non. O BNG non protesta en Madrid, porque o BNG é o do non aos galegos. Os de Ana Pontón votan unha e outra vez en Madrid a favor de que lle den máis cartos aos nacionalistas vascos e cataláns, e en Galicia exixen que sexa a Xunta cos cartos dos galegos os que poñan eses cartos. A utilidade do nacionalismo galego aos galegos é igual a cero. Pero a pesar deses 2.500 millóns de euros que nos debe o Goberno de Madrid, e que vostedes non lle reclaman, porque se realmente lle reclamaran, se vostedes exerceran o seu poder como galegos en Madrid, vostedes que lle ofreceron o apoio a Sánchez, xa lle terían retirado. Pero miren, sen vostedes, en a súa axuda, dende que están os gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia, multiplicamos por 5 os atendentes que están atendidos ata chegar a 84.000 prazas. Multiplicamos por 3 o número de prazas públicas de residencias, por 6 o número de centros de día e por 7 as persoas atendidas en axuda do fogar. En máis de 2.500 galegas e galegos teñen xantar na casa e puxemos en marcha medidas como o Carné máis 65, programas como Xunto polo Nadal ou Benestar en Balneario están aumentando e incrementando o seu orzamento cada ano. E temos en marcha o bono coidado no fogar, ese que a vostedes lles gusta tampouco, porque o modelo do BNG é que os galegos vivan como queren que viva o BNG. E non, señor, dende a Xunta de Galicia, dende o Partido Popular, o que queremos é que os galegos na súa última etapa da vida, nesa etapa, vivan donde queran vivir, e nós vamos a poñer os medios para que así sexa. E mire, vamos a poñer tanto que dentro da aportación á axuda no fogar resulta que nos últimos 3 anos, señora Rodil, isto seguro que lle interesa, nos últimos 3 anos a Xunta de Galicia incrementou nun 22% as súas aportacións ao SAF. Saben en canto os rebaixou o Partido Socialista de Sánchez co apoio do Bloque Nacionalista Galego? Un 22%, mentres no ano 23 o Estado aportaba o 57%, agora aporta tan só o 35%. Vostedes queren ser útiles? Si queren ser útiles, exixan que nos paguen ese 50%. Exixan que teñamos unha financiación axeitada ás nosas necesidades, porque ter o servicio de axuda no fogar en Galicia é moito máis caro coa dispersión e co envellecemento que temos tamén. Pero vostedes non. Vostedes o que queren é que marcar aquí, porque esa é outra. Vostedes dicen que os concellos son os que teñen as competencias, pero despois vostedes non deixan que sexan os concellos os que negocien. Deixen que os concellos negocien na FEGAN cal vai a ser a aportación que teñan. Ou vostedes creen que son menores de edad? Nós creemos que non. Nós creemos que esa negociación se ten que facer entre a Xunta e os concellos. Miren, unha vez máis temos a supremacía moral do BNG, que lle quere decir a todo o mundo que ten que facer, como ten que vivir. Un BNG que di preocuparse moito polos concellos, pero que foi el que no 2008 co PSOE lle puxo a competencia do Servicio de Axuda no Fogar. Un BNG que di preocuparse tanto polos maiores, pero que en plena vaga de incendios, cando os maiores tiñan que ser moitos deles desaloxados das súas casas e das súas residencias, o que facía o BNG era estarse manifestando. Un BNG que di en Galicia que o Goberno ten que aportar o 50% da dependencia, pero que en Madrid o que fai é estar a favor de que ese 50% vaya para os vascos e os galegos nos den solo o 34,9%. Un BNG o que lle parece unha fantástica idea que todos os galegos lle paguemos a débeda que teñen os cataláns. Miren, señorías, vostedes sigan apoiando a Sánchez e o seu maltrato aos galegos. Dende o Partido Popular non nos imos a permitir nin coa dependencia nin con ningunha outra cousa. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.
Quenda do Grupo Parlamentario Mixto renuncia á intervención. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista. Gracias, presidenta. Boa tarde ás compañeiras do Servicio de Axuda no Fogar que hoxe están aquí. Gracias pola vosa presenza. Sinto moito estas cousas que pasan aquí, que un ven a falar do que toca. Creo que neste caso é un tema suficientemente importante, suficientemente grave, e suficientemente próximo a todos os que estamos aquí, ou ben polo que nos vai a tocar na vida, ou ben polo que nos tocou, que é o Servicio de Axuda no Fogar. Sin vos, moitas de nós non poderíamos ter sobrevivido nin as enfermidades, nin as longas doenzas, nin esa vida que moitas veces os nosos maiores tuveron ao final das súas vidas e que fochedes as que salvaron o papelón que teñamos que pasar nas nosas casas. Un traballo atomizado, feminizado, precarizado e en solitude, como se dixo aquí, porque é verdad que aquelas que traballan nas residencias ou nos centros de día teñen as compañeiras de traballo, teñen os xefes no traballo, pero vos non tedes absolutamente nada diso cando chegades a unha casa. Todo o contrario, tedes unha enorme solitude e dependedes, como xa dixen máis dunha vez, a frase non é miña, de Tennessee Williams, da amabilidade dos estranos. Así que moitísimas gracias por todo o que facedes e desculpades se moitas veces nesta Cámara non estamos á altura das circunstancias e non estamos á altura do traballo que se entende que temos que vir a facer aquí. E entendo tamén que os galegos o que queren é vivir con dignidade, basicamente, e chegar a unha idade onde queremos chegar o máis lonxe posible e ter a suerte de que unha Teresa de Jesús veña ás nosas casas. Pero tamén queremos que as Teresas de Jesús teñan a seguridade que se lles debe ter. E simplemente o que se está pedindo aquí é que a través das autoridades competentes, por suposto que a FEGAM, pero por suposto tamén que a Xunta de Galicia, por suposto que a Xunta de Galicia, quen é quen lidera na Lei de Servicios Sociais, os servicios sociais desta comunidade, tome cartas neste asunto porque basicamente é un asunto grave. Se non fora un pouco cinematográfico, diría que debido a morte, como se viu neste caso. Entonces, eu creo que ante estas situacións, sacar balos fora, que estemos pasando a pelota uns aos outros, non ten ningún sentido, porque estas señoras van a seguir traballando, van a seguir traballando nas condicións nas que están, que son precarias, van a ter que seguir traballando con esas inseguridades, evidentemente non sempre esa inseguridade que levou a morte a Teresa de Jesús, pero moitas delas con situacións indignas nos domicilios nos que acuden, e non teñen a ninguén para que as defenda. Non teñen a ninguén para quen alzar a voz. Sí, poden ter un sindicato, pero o sindicato é ao final o que ten que revertir estas queixas e nós, os políticos, son os que temos que facer que isto teña o camiño que teña que facer, non botar balóns fora. Entonces, eu creo que cando un goberna, e vostedes gobernan, eu xa o digo sempre, eu teño unha mala noticia, vostedes gobernan. Entonces, cando gastan un montón de pasta en fotocopias, tamén é certo. Entón, cando vostedes gobernan, vostedes teñen que tomar a situación que teñen enriba da mesa e solucionala, porque non hai outra. Porque é o duro de gobernar, ter que decidir, e ter que negociar. E iso é o que hai que facer. E hai que sentarse na FEGAM con todos os dereitos que teñen vostedes a sentarse. Lei de servicios sociais. Teñen vostedes a obriga de liderar os servicios sociais en Galicia. Por certo, é unha teima que teño sempre. Vostedes incumpren a lei e o saben perfectamente. Non hai plan estratégico e así vamos. Así vamos co SAF. Así vamos con esas residencias que ou ben son privadas, ou ben son concertadas, ou ben dependen na habilidade do estrano do señor Amancio Ortega. Así vamos nos servicios sociais de Galicia. E o SAF é un servicio que estoupou.
É o máis demandado, é o que nos dá unha seguridade das nosas casas cando cuidamos aos nosos maiores, porque non queremos que saian das casas, queremos estar con eles ali. E o SAF é ese servicio que non só axuda a cuidar, aos que tivemos que pasar por aí, é un servicio que nos deu autoridade moral, que nos deu apoio, e que nos deu en algún momento esa seguridade de saber que alguén vai a vir sempre ás nosas casas a botarnos unha man. E vostedes o teñen completamente abandonado. E máis, trasladan partidas e ahora os converten en bonos. Un bono que, claro, como é ahora o recurso que vostedes promoven, porque afastaron os traballadores sociais de todo ese procedimento para solicitar axuda a dependencia. E os afastaron en primeira instancia, co cual xa teñen na ventanilla de entrada ese bono. Un bono para todo. Hasta van a ter bonos para fruta, co que lles gusta. Entonces, como teñen ese bono para todo, aí están vostedes aforrando unha cantidade inxente de diñeiro. Porque vostedes saben perfectamente que con algo máis de 400 euros apenas pode un cuidar a unha persoa maior na súa casa. Vostedes saben que con algo máis de 400 euros apenas se pode facer frente a pagar unha residencia que no mellor dos casos vai a costar 2.500 euros. E no peor dos casos vamos a estar esperando casi 3 anos por unha praza pública. Acuden vostedes ao abono porque non dan solucionado nin siquiera os casos de grado 3 na dependencia. Acuden vostedes ao abono porque os grados 1 e os grados 2 na vida van a levar unha axuda á dependencia até que cheguen ao grado 3. E tiraron pola calle do medio, tiraron pola cuestión fácil. Tiñan vostedes en riba da mesa a posibilidade dun plan estratégico, non o contemplan. Teñen vostedes a posibilidade de chegarse a FEGAMP, donde teñen vostedes alcaldes que están coa agua chegándolle ás orellas e non o contemplan. Teñen vostedes a probabilidade, a posibilidade de recibir as empresas e concitalas a maior parte posible das empresas que traballan co SAF e chegar con eles a un acordo. Non o fan. Entón, claro, o SAF é o auténtico caballo de batalla desta situación. Dunha lei de dependencia que ten 18 anos, pero ten unha maioría de idade na que ninguén está disposto a que siga sendo maior de idade. Teñen vostedes aquí unha arma política para que nos azotemos entre cifras e fotocopias o que simplemente miles de mulleres nesta comunidade autónoma están a pedir que se lle regule o seu sistema de traballo. E son vostedes os que teñen esa competencia. E despois podemos falar de pedir máis cartos a Madrid, se é que son capaces de xestionalos. E despois podemos falar de sentarnos a un plan estratégico e van a ter o noso apoio, se é que son capaces de facelo. Porque xa levan vostedes, conselleiro tras conselleiro, uns que apoian a política municipal, outros que tanto lle dá que mesmo lle ten. E outros que veñen aquí para, vamos a ver se a través do privado vamos solucionando lo público. E claro, como non temos ningunha directriz, hai comunidades que xa levan 2 planes estratégicos, están terminando o segundo. Nós non sabemos nin como se fai. Entón, sinto moitísimo que estemos nesta situación. Eu simplemente podo pedir que en Madrid se nos escoite máis e manden fondos que esperemos señan capaces de xestionar. Pero é que, verdad, a día de hoxe non son capaces de poñerse nin de acordo co que teñen que facer. E non son capaces de saber quen ten a responsabilidade. Entendo que a responsabilidade evidentemente é de todos, pero aquí hai alguén que goberna con maioría absoluta desde fai 16 anos. Digo eu que tempo terían para arranxar o que lles pasa a todas estas traballadoras. Insisto, traballo atomizado, feminizado e precarizado. A súa disposición para o que queiran. Nós, de momento, que simplemente podemos facer é apoiar esta moción e facer da nosa voz un altavoz da súa. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, señora Rodil. Grazas, presidenta, e antes de máis agradecerlle o apoio ao Partido Socialista. Quero manter a calma. E non é fácil, porque é unha vergonza o que hai que oír aquí. É unha vergonza e é unha indecencia que pouco menos lle faltou botarlle a culpa a Teresa de non presentar unha denuncia e de ser responsable do que pasou despois, Cando hai un comunicado
público da empresa dicindo que se puxera en coñecemento dela ese mesmo día e do Concello do Porriño día anterior. Así que retiro, porque é indecente e é unha vergonza. O que temos que facer a xente que estamos aquí é remangarnos e ver que podemos facer para que eso non volva a pasar. E é polo que está aquí o Bloque. E é polo que está aquí o Bloque. E que haxa un goberno que non é capaz nin siquiera de mandar a un responsable da Consellería con capacidade de decisión política a primeira reunión na FEGAM, o que dá é a medida do que lle importa ao Partido Popular e ao Goberno da Xunta de Galiza a vida desa xente, non o Bloque. Non o Bloque. Esas mulleres, que son as que sosteñen co seu corpo un servizo público esencial, nunhas condicións de traballo que non as queren aire para si mismas. Así que un pouco de respeto polo menos. Polo menos, E eu digolle unha cousa, que é o que ten que pasar neste país, para que a Xunta de Galiza asuma a súa responsabilidade e faga algo, señor Arias. Porque non lle estou falando de mandar un trator con gravilla para tapar unha fochanca, sino de garantirlles ferramentas de traballo a estas mulleres, para poder defenderse en casos, en situacións cada vez máis habituais de discriminación, de insinuacións e de agresións de todo tipo, mesmo sexuais, por parte de familiares das persoas usuarias ou incluso de persoas usuarias que moitas veces polo seu desenvolvemento cognitivo e o grau de deterioro que sofren froito da idade, moitas veces son as responsables desas agresións sin ser conscientes do que están facendo. Aquí en decembro de 2020, cando eu mesma daquela xa levaba a portavocía de Servizos Sociais dentro do Bloque, defendimos a necesidade de facer eses protocolos. Poden coller o diario de sesións. Hoxe ten bastante máis responsabilidade que deu a réplica naquel debate, dicíndome que o que pedíamos xa o tiñamos. Bueno, pois á vista está que eses protocolos non existían e se existían tan metidos nun caixón porque non serviron para garantir a protección da traballadora. Entón, imos ver que podemos facer con medidas concretas que se publiquen no DOGA para que algo como que aconteceu no Porriño coa vida de Teresa de Jesús non poida acontecer. Eso é do que está falando hoxe o BNG nesta iniciativa, de poñer medidas concretas no DOGA para evitar que volva a acontecer o que pasou con unha traballadora do SAF do Porriño, un servizo dependente da Consellería de Política Social, que eu quero lembrar que é quen autoriza as horas, quen dice que a esas persoas a través dos servizos sociais teñen que dárselles horas do servizo de axuda no fogar. Medidas concretas para que as traballadoras vayan traballar en condicións dignas e en condicións seguras. Medidas concretas para facer valer a posición da Xunta e sentar as empresas que levan 13 anos pitorreándose de todo o mundo nunha mesa de negociación. E por último, que se faga de obrigado cumprimento os acordos que se adopten no seo da FEGAM. E para iso hai que reformar a orde que regula o servizo de axuda no fogar e os dous artigos, o 8 e o 9, que fala da prevención da seguridade no traballo, ademais de incluíla no convenio colectivo que se negocie. Eu lamento de verdade, señora Arias, que o Partido Popular está moi lonxe de estar á altura do que merece este país. Dixémolo pola mañá na catástrofe dos incendios e repetímolo agora coa situación que teñen no servizo de axuda no fogar. Máis nada. Sobre a emenda... Pois sendo rematado o debate da última iniciativa, rematamos a sesión que será reanudada mañán ás 10 da mañá. Boa tarde e noite a todos e todas.
Oh